Boa tarde a todas e a todos. Vamos a iniciar a celebración da sesión plenaria que corresponde ao pleno ordinario do mes de novembro. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior de 27 de outubro, expediente 2022/9. Algunha intervención? Ben, moi bo día a todas e a todos. Señora Beleiro, diante das problemáticas na grabación do último pleno extraordinario celebrado o 27 de outubro, vostede asegurou que o antes posible o audio da citada sesión estaría dispoñible. A nosa pregunta é cal é a razón que xustifica que non só o comprometido audio non estea dispoñible, senón que, tal e como cotexamos o conxunto dos audios e das actas dos diferentes plenos ordinarios e extraordinarios non esteñan dispoñibles para a veciñanza no portal de transparencia do Concello dende febreiro de 2020 e xuño de 2022 respectivamente. Díganolo, señora Beleiro, porque lle aseguro que estamos impacientes de coñecer a súa explicación. Señor Renda, lamento decirlle que a día de hoxe está no portal de transparencia colgado a totalidade non só do audio do último pleno, senón de outros anteriores. Pero en este punto da orde do día, por favor, o que se solicita é se hai algunha intervención ou se procedemos á aprobación da acta da sesión anterior. Se non tivo tempo ou non tuvo ocasión de vela, teño aquí unha copia, se quere botar un vistazo. Si, somente unha pregunta, cando a colgou? Estado en el momento de las preguntas porque consta unha pregunta en ese senso que precisamente presenta a formación de Vilalba Berta e que realmente, non sei, este despiste de, antes de iniciar a sesión plenaria, facer unha pregunta que Vilalba Berta presenta no apartado de preguntas. Será respostado en ese momento. Algunha cuestión sobre a aprobación da acta? Ben, entonces damos por aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, expediente 2781/2022, que se refire á aprobación da conta xeral. Señor secretario. Bueno, con respecto á aprobación da conta xeral, na súa parte dispositiva, o acordo propón aprobar a conta xeral integrada tanto polas contas do Concello como do Museo de Prehistoria e Arqueoloxía na totalidade da documentación complementaria que legalmente se establece. No segundo punto tamén remitir a conta xeral tanto ao Tribunal como ao Consello de Contas, tal e como exixe o artigo 212 da Lei de Facendas Locais, e por último, punto terceiro, facultar a Alcaldía para a corrección dos posibles erros aritméticos ou defeito que poden xurdir na remisión ao Consello ou ao Tribunal de Contas. Señora Rouco. Boa tarde a todos e a todas. Ben, como acaba de explicar o señor secretario, foi confeccionada a conta xeral correspondente ao exercicio 2021 por os servicios de intervención municipal. Foi emitido o informe preceptivo en data 9 de setembro do 2022, foi elevado á Comisión Especial de Contas do Concello que se celebrou o 20 de outubro do 2022, que emitiu o correspondente informe preceptivo sobre esta conta xeral, foi publicado no Boletín Oficial da Provincia de Lugo do venres 21 de outubro de 2022 co obxecto de expoñelo ao público durante un plazo de 15 días e dado que non se presentaron alegacións, procede neste pleno a súa aprobación definitiva. Hai que dicir neste sentido que a conta aprobar ou dar a conformidade á conta xeral non quer dicir facerse responsable da contabilidade nin de irregularidades que podan haberse cometido no desenvolvemento desa xestión. Simplemente é un documento que elabora os servicios técnicos do Concello e o que se dá aquí é a conformidade con esta contabilidade que nada ten que ver coas operacións que contén e, por tanto, pois pídese o voto favorable de todos os grupos. Gracias, señora alcaldesa, e moi boa tarde a todos. Pois, como ben dixo a señora Rouco, o señor secretario, traen vostedes a conta xeral que corresponde ao exercicio económico
2021, esta sesión plenaria para a súa aprobación vai por diante que se trata dun expediente estrictamente técnico, un traballo realizado polos servicios xurídicos e económicos, ao que dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos agradecer, por suposto, o traballo desenvolvido para a consecución de dito expediente. E deixando esa cuestión a un lado, o que resulta curioso, moi curioso, señora alcaldesa, que leva vostede 3 anos e medio sen presupostos, non? E que empregue elaborados os do Partido Popular, o que vostede votou en contra no ano 2019, o que demostra a súa incapacidade de xestión, a incapacidade de traballo e a incapacidade de dirección. Eses aires de cambio que promulgaban na súa toma de posesión quedaron en iso, aires. Pero claro, despois de escoitar a súa voceira de que non serven para nada, xa queda moito máis claro como se toman vostedes as contas deste Concello. Pero, claro, se non é importante o presuposto, xa me imagino que non lle importa a vostedes aprobar a conta xeral. O que teñen un pequeniño problema, que para poder optar ás diferentes subvencións das diferentes administracións hai que ter aprobada a conta xeral, entre outras cuestións. Mire, señora Rouco, mire se vai ser importante ter os presupostos e as contas aprobadas. Dirá vostede calquera desculpa. Na súa hemeroteca quedará para a historia que votou en contra dun presuposto que agora mesmo levan empregando máis de 3 anos. E benlles cadra que teñen ese presuposto do ano 2019. O noso voto vai a ser a abstención, sempre respetando o traballo desenvolvido polos servicios xurídicos e económicos. Máis nada. Ben, señora Rouco, 3 constatacións e unha pregunta. A primeira constatación. Estamos a 24 de novembro do ano 2022, certo, verdade? Ben, segunda constatación. Neste intre atopámonos debatendo a aprobación se procede da conta xeral da anualidade 2021. Estamos de acordo tamén, non? Ben, e terceira constatación. Vostede, Marta Rouco Seoane, é a responsable de Economía e Facenda no Concello de Vilalba, sí? Ben, pois a miña pregunta, señora Rouco, é a seguinte. Cree que seguiría vostede no seu posto se tales resultados os presentara dentro dun xefe ou unha xefa como responsable económica na empresa privada? Contésteme, cree que seguiría tendo traballo? E anticípome, señora Rouco, porque xa coñezo e xa sei o que vai dicir, que isto é política, que isto é diferente, e tería vostede razón. O problema é que o feito de que isto sexa política, ni moito menos a deixa vostede en mellor lugar. Por qué? Porque vostede, como responsable de Economía e Facenda, non só trae a sesión plenaria o peche da conta xeral do 21 a un mes de que inauguremos o ano 2023, senón que o resultante desta liquidación é a traducción na práctica dun presuposto, o do PP, diante do que vostede, cando estaba na oposición, votou en contra, cualificando de dereitas, e que tanto vostede como o seu goberno levan prorrogando sen ruborizarse dende hai máis de 3 anos. E anticípome tamén, señora Rouco, porque xa vou coñecendo tanto a vostede como a señora Veleiro, xa sei o que me van dicir, que é moi complicado pechala antes porque hai falta de persoal e que non son quen de presentar un presuposto porque non hai persoal. E terían vostedes razón, o problema é que, de novo, señora Rouco e señora Veleiro, o feito de que o Concello de Vilalba tiña un serio problema de persoal tampouco as deixa a vostedes en bon lugar. Por qué? Porque vostede, señora Rouco, a maiores de responsable de Economía e Facenda, foi durante máis da metade de legislatura responsable de persoal e réxime interno, ou sexa, a responsable xunto ao señor Vidal da inaudita parálise na aprobación da RPT, que, para que nos entendan os veciños e veciñas, é a única ferramenta organizativa que podería posibilitar que o Concello de Vilalba deixara de ser unha excepción, se me permite unha vergoñenta excepción en materia de contratación, xestión de persoal e réxime interno. Vostedes cualificaron durante anos a política de persoal do Partido Popular de Caciquil e nós opinamos o mesmo. A miña pregunta é que toda vez que non tocaron ningunha coma da política de contratación e réxime interno do PP, estarán de acordo conmigo en que a política de contratación e réxime interno do PSOE de Vilalba é igualmente Caciquil. Entendo que estará de acordo comigo. Señora Rouco, remato. Vilalba Aberta votará favorablemente ao peche da conta xeral por responsabilidade institucional ou que é o mesmo, a fin de que polo menos a veciñanza non pague o desastre que se podería derivar da súa xestión. Pero lembre, non é a primeira vez que yo digo, fronte á resignación dá volta ao malo coñecido, a historia demostra que sempre se abre a esperanza e a ilusión do bo por coñecer. Agardo que cando iso pase, acerten vostedes de que lado hai que estar. Mais nada, moitas grazas.
Señor Renda, si vou por coñecer se refire a sí mismo, mire, voulle a dicir unha cousa. Fai vostede cuestión de días, foi a radio en Vilalba, e fixo unhas afirmacións rotundamente falsas sobre a miña persoa que lle pedín a vostede persoalmente e a vostede a través do mismo medio por o que fixo esas afirmacións mentirosas e maliciosas sobre a miña persoa que o rectificase. Vostede, como persoa que ven aquí a rexenerar a política e como persoa que ven aquí a dar leccións, o primeiro que debería haber feito é dito: mentín sobre a señora Rouco, mentín deliberadamente e non fun capaz de pedirlle disculpas. E iso, señor Renda, di moito máis de vostede que de min. Eu nunca ataquei persoalmente nin mentín sobre ningún compañeiro da corporación, nin sobre o seu traballo, nin sobre outras cuestións. E, por tanto, no que respecta a min en adiante, non me vou a volver a dirixir a vostede en tanto non me pida disculpas e non rectifique as mentiras que públicamente en un medio de comunicación dixo sobre min. E advírtolle que de non producirse as disculpas tomarei as accións legales oportunas que corresponden para unha persoa que minte é o máis grave. Minte sobre un compañeiro de corporación a sabendas que minte co ánimo de perxudicar e porque vostede síntese en inferioridade moitas veces nos debates e entón acude aos argumentos persoais e aos ataques persoais. Eu non teño que atacar a naide persoalmente porque eu sabe perfectamente cando debato aquí con vostede debato sobre os temas, non debato sobre cuestións personais e, por tanto, señor Renda, para min queda vostede totalmente anulado no que refire a dar exemplos a ninguén e, dende logo, creo que caeu vostede moi baixo, en tanto non rectifique, non vou a facer máis mención a vostede nas miñas intervencións. En canto ao tema que se trae hoxe aquí, é unha cuestión técnica que elaboran os servicios técnicos do Concello e que pídolles o seu voto favorable e vostedes, lóxicamente, pois están son libres de votar o que consideren tanto a abstención como voto favorable como voto en contra, como non pode ser de outra forma. Sí, señora Rouco, eu respeto que vostede toma a decisión de non contar comigo como membro desta corporación. É lexítimo, pero eu fixen unha serie de consideracións ao respecto do punto a tratar e, como vostede comprenderá, espero que me resposte. Non formulou o señor Renda Santiso ningunha consideración ao respecto do punto que se trae. As consideracións todas que el fixo foron sobre outros temas que non teñen que ver co punto que hoxe se trae aquí. Pasamos a votar este punto. Votos a favor de aprobación da conta xeral? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto cos votos do Grupo Socialista e do Grupo de Vilalba Berta e a abstención do Grupo do Partido Popular. Punto número 3 da orde do día, expediente 4482 de 2022, ditame se procede de modificación da ordenanza fiscal número 11. Bueno, en relación con a ordenanza fiscal, na súa parte dispositiva, propón aprobar inicialmente a ordenanza fiscal número 11 relativa á tasa por a prestación do servicio da rede de sumidoiros e, como segundo punto, proceder á súa exposición pública no Boletín Oficial da Provincia, así como no taboeiro de anuncios e no diario de maior circulación da provincia. En caso de non existir alegacións, quedará aprobada definitivamente. Sí, bueno, como xa explicou o señor secretario, o punto que se trae este é o seguinte, podemos explicalos conxuntamente, porque un é sobre a taxa da rede de sumidoiros e outro é da taxa do servicio de suministro de auga. O que se trata é que a empresa coa que temos contrato, que é Espina e Delfín, ten dereito, porque así figura no contrato, a actualización conforme ao IPC interanual do mes de xuño. A data de revisión é necesariamente a que
se establece no contrato e, neste caso, é dun 10,20%. Si que é verdade que o IPC interanual do mes de xuño foi dos máis altos e, por tanto, neste caso, a revisión é do 10,20%, que é o que establece o contrato e o dato de IPC a este mes. Ben, moitas gracias. Como ben dixo a señora Rouco, entendo que podemos debater conxuntamente o punto 3 e o punto 4, que traen esa modificación de ordenanza fiscal número 11 das tasas da rede de sumidorios e tamén das tasas pola prestación do servicio de suministración de agua, e creemos basicamente que ante esa inflación desmesurada que afecta a todos os fogares de Vilalba, creemos que non é o momento para agravar directamente para o vindeiro ano 2023. E propoñemos, por parte do Partido Popular, que ese 10,21% debido a eses meses consecutivos de subidas de prezo non repercuta no bolsillo dos usuarios, pero explicándonos ben. Crendo que son momentos difíciles, as administracións deben estar á altura e propoñemos que non se faga na totalidade dita subida, senón que se faiga dunha maneira gradualmente nos sucesivos anos. Creemos que é a mellor maneira, que unha proposta que concorda co tempo que estamos a vivir. Sabemos perfectamente, tal como aclarou a señora Rouco, que ese 10,21%, como ben aparece no contrato de Espina Delfín, así se ten que refletir, pero tamén creemos que en momentos complicados con esta inflación desmesurada que esperemos que nos vindeiros anos poida baixar ou establecerse, propoñemos ao equipo de goberno que esa subida se faiga en vindeiros anos. Por suposto, esa proposta nosa tamén facemos fincapé no secretario, que probablemente haxa que facer algún estudo ou analizar que repercusión económica ten. Estamos abertos a que se analice, se estudie e se propoña. Quedamos á espera, por suposto, da resposta que teña o equipo de goberno. Máis nada. Sí, o Grupo Municipal de Vilalba Aberta vai absterse diante de ambos os dous expedientes relativos á modificación da ordenanza fiscal número 11 das taxas da rede de sumidoiros e 16 das taxas pola prestación do servizo de suministración de auga. E farao asumindo e respetando que o novo cadro de tarifas presentado pola concesionaria se atopan dentro do previsto no contrato de xestión deste servizo suscrito no seu día, como ben se delimitou antes coa empresa citada. Asumímolo, pero en tanto que nós non asinamos ese contrato, non suscribiremos co noso voto ningún incremento no custe da prestación dun servizo público, co noso modo de ver, e o modo de ver dunha parte non menor da veciñanza, debería ser precisamente iso, público. Entendemos o planteamento do Partido Popular, sin embargo, sí que existe a posibilidade, que sería un pouco na liña do que les plantean, de que cada un dos usuarios solicite un fraccionamento do pago e, por tanto, demorar, quero dicir, aplazar o pago a un momento posterior ven a significar o mesmo que un fraccionamento do pago que cada un dos usuarios pode solicitar a Espina e Delfín. Non sei exactamente, a proposta non a entendín no sentido de demoralo ao futuro, non se podería, porque agora mesmo a empresa ten dereito a que se faiga esa actualización. Entón, a única forma de que o destinatario final, o contribuinte, o pague nun momento posterior é a través do fraccionamento, que é unha figura que xa está prevista. Ahora, unha aclaración. A proposta que propón o Partido Popular é que dese 10,21%, evidentemente hai unha parte que creemos que ten que pagar evidentemente o usuario, pero outra parte que sexa gradual. É verdade que esa parte ya hai que pagar á empresa, si é posible que o Concello, a través das súas arcas municipais, se poida facer dun tanto por cento, dicimos, o 50%, o 60%, o 70%, para que non repercuta directamente nos fogares. Esa é a proposta que nos poñemos. É verdad que si se contempla o que decía a señora Rouco, de que poñan o pago un poquinho máis, que o prorroguen, que vai a ter que pagar, pero creemos a nosa proposta está diferente, non sei se me expliquei o suficiente, señora Rouco. Nosotros sempre cumplindo, por suposto,
toda a competencia leal que hai, que toda a legislación vixente que hai neste momento. A ver, en todo caso, aunque poida parecer un 10,21%, estamos falando dunha cantidad en torno aos 2,5 euros. Entón, tampouco creemos que sexa unha subida desmesurada que non vayan a poder asumir os veciños. Se estuéramos falando de cantidades máis elevadas, probablemente sería o propio equipo de goberno que estaría estudiando outras opcións. Dado que o importe destes recibos é un importe pequeno, estamos falando de 2,5 euros, a pesar de que é unha subida que ven determinada por IPC. Tampouco sabemos como se vai a comportar o IPC ao mellor de cara ao ano que ven, vamos a someter a consideración a proposta tal cal está formulada. Estamos de acordo. Ben, pois pasamos a votar por separado, eso sí. Primeiro, o punto número 3, que é a modificación da ordenanza fiscal número 11. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista e Vilalba Berta. Entón, pasamos á votación do punto número 4, que é a modificación da ordenanza fiscal número 16. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto cos votos a favor do Grupo Socialista e as abstencións do Grupo Popular e Vilalba Berta. Punto número 5 da orde do día, expediente 3804-2022, que se trata de a ordenanza reguladora da venda ambulante no Concello de Vilalba. Bueno, neste punto de aprobación de ordenanza reguladora dun servizo, na parte dispositiva novamente, de acordo co artigo 49 da Lei de Bases, propón a aprobación inicial do expediente e o seu período de exposición pública para formular as alegacións que se consideren. Novamente, en caso de non existir alegacións, quedaría aprobado de xeito definitivo. Solo unha aclaración, o punto número 5 e o punto número 6 entendemos que, como se refire a venda ambulante, tamén podemos facer como na ocasión anterior, tratalos conxuntamente, despois a votación por separado, posto que van totalmente ligados. Entonces, Gracias, señora alcaldesa. Disculpen que estou un pouco acatarrada. Nada, pois, perdón. Boa tarde a todas e a todos. Traemos a este pleno de novembro a ordenanza tras todos os trámites pertinentes reguladora da venda ambulante do Concello de Vilalba. Todos os grupos teñen a documentación, pero, bueno, vou explicar un pouco os rasgos xerais de que se trata para que toda a xente tamén poda saber de que estamos a falar. Existía unha ordenanza de venda ambulante número 2023 aprobada en pleno no ano 94, pero que trataba rasgos xerais, moi por riba, pois calquera tipo de venda ambulante e non especificamente a de feiras, mercados e feiróns. Ademais de quedar obsoleta, non adaptándose xa ás actuais circunstancias legislativas e tendo en conta a importancia de manter este estilo de compra tan arraigado na nosa cultura, ademais de garantir e protexer tanto os comerciantes como os compradores e adaptarnos tamén ás novas normas introducidas pola Lei 13/2010 do Comercio Interior de Galicia, a 39/2015 do Procedemento Común das Administracións Públicas, a 40 do mesmo ano de réxime xurídico do sector público e a 19/2013 de Transparencia, Acceso á Información Pública e ao Goberno. Polo que xa era de especial necesidade facer unha concreta para estes tres tipos de venda, por ser ademais as máis cotiás e as máis demandadas no noso Concello.
Decidiuse entón que a mellor opción era facer unha nova ordenanza e concreta que rexira non só a regulación, senón tamén as taxas destas circunstancias de venda. Van por separado a ordenanza regulador da fiscal, seguindo as instruccións dos servicios xurídicos e de intervención do noso Concello, pero que en realidade falan comúnmente das feiras, mercados e feiróns, polo que aínda que señan dous puntos, por eso estamos debatilos como se foran un só. Despois dun arduo traballo, sobre todo da Policía Local, como dos técnicos e da Concellaría correspondente dende o ano 2020, facendo unha listaxe de postos, o plano de localización, regularización dos mesmos presentando a documentación, asignando un número e unha tarxeta acreditativa, ademais do cobro por domiciliación bancaria, entre outras cousas, pero mantendo estas normas non escritas polas que se rexía este tipo de venda. Neste senso, o que se fixo foi plasmar legalmente nunha ordenanza non só o prezo a pagar polos comerciantes que se reflexa na ordenanza fiscal, que como poden ver mantense os mesmos que había ata agora, senón tamén o proceso de pago por domiciliación bancaria, despois, por outra banda, os dereitos tamén e deberes dos comerciantes e garantindo tamén a protección dos compradores. Tamén se inclúe toda a información que non estando escrita, moitos non eran conscientes de como acceder ou funcionar dentro dos nosos mercados ao aire libre. Especificanse os lugares habilitados, normas de funcionamento, como solicitar, como se adxudican, dereitos, deberes, prazos, perdas de licencias, sancións, etc. Basicamente, unha ordenanza un pouco máis completa que o único no que varía, como xa dicía anteriormente, é en que quedan plasmadas as normas non escritas e a forma de pago, que pasa a ser por banco, non por asistencia nos casos da feiras e feirón, senón por semestre, asegurando así o lugar ocupado como se fai na meirande parte de concellos xa dende vai moito tempo, e que todo o mundo que acude aos mesmos se encontre nunha situación de legalidade de amparo. Despois de pasar polo pleno, a xente xa é coñecedora e de todos os xeitos será informada na vindeira feira de que poden consultar a ordenanza e que teñen un período de alegacións mentre se atopan período de exposición pública que é de un mes. Deste xeito, o Concello de Vilalba pode garantir a todas as partes unha venda máis segura e un mellor funcionamento destes mercados. Xa por último, comunicar que tamén se está empezando a traballar noutra ordenanza fiscal como reguladora para mercados esporádicos, como son os postos puntuais en determinadas épocas do ano, como San Ramón, o Nadal, determinados fines de semana e demais, separando o habitual do ocasional e non mezclando dúas situacións que, aínda que similares, presentan diferenzas. Moitas grazas e agardo os votos a favor para estas ordenanzas. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Vamos a ver se a señora concelleira nos pode aclarar unha serie de dúbidas que atopamos na documentación, como vostede dice que se entregou. Empezo pola primeira, multitude de circunstancias que deben de ser obxeto de modificación. Vostede casi fala de ilegalidade na anterior venda. Gustaríame que me aclarase se os postos hasta a día de hoxe se cumplía algunha ilegalidade. Tamén fala dunha venda máis segura para as persoas que van a mercar. Gustaríanos saber e que explicara cal era a inseguridade que había anteriormente. Na documentación falan de que buscan unha regulación que permita compensar, estou lendo textualmente, a cidadanía as molestias ocasionais ou permanentes que supón o uso do espacio público con finalidade lucrativa. Busquen tamén, señores socialistas, a mesma ansia de compensación cos veciños da rúa e os comerciantes da rúa da Pravia, é dicir, teñen esa mesma sensibilidade, esa mesma empatía. Seguindo coa documentación, tamén nos obxectivos da norma, que non nos citou, falan aquí do interese, leo textualmente, dun marco normativo favorable para o fomento e a priorización da mobilidade peonil sobre calquera outro tipo de desplazamento. Isto é en relación á venda ambulante ou vai ser a folla de ruta do equipo de goberno sobre as posibles solucións e alternativas que dicen que se contemplarán no plan de mobilidade, poderían chamalo á vista da Rúa da Pravia de inmobilidade para Vilalba, falan da economía próspera, moderna, competitiva e neutra. Miren, a economía a pouca que van deixar porque están a desfacer Vilalba nin vai ser nin moderna, nin próspera, nin competitiva. Despois,
explícase o tipo de venda ambulante, os diferentes tipos de venda ambulante, mercados periódicos, mercados fixos, postos desmontables instalados na vía pública, mercados ocasionais e tamén camións ou vehículos tenda. Hai un reparo do señor secretario aquí que fala precisamente de que con esta proposta, esta regulación de proposta, pois a venda ambulante é solo única exclusivamente para mercados periódicos e, polo tanto, xeran un marco de indefinición e inseguridade xurídica tendo en conta as modificacións. E vostede falaba fai un momento de inseguridade e de ilegalidade. Mire, di literalmente o señor secretario, sería conveniente que por parte da Administración Pública se procedera a unha regulación integral da venda ambulante ou sedentaria. Non entendemos dende este grupo municipal como é posible que lle faigan caso o secretario cando pasan as mocións a robo e para cousas tan importantes como esta, pois non lle faigan caso o señor secretario. Acaban de facer un sucedáneo de ordenanza, porque isto non é unha ordenanza completa, e para os mercados dos martes e dos venres, o feirón e as feiras, única exclusivamente un ano para facer isto. Increíble, señora Antía. Señora Antía, ahora que leva xa meses cobrando unha exclusiva completa e vindo como ten abandonada outras áreas ás que se dedica, gustaríanos que nos explicase se non tivo tempo ou cal foi o motivo para que só se faiga unha única e exclusiva ordenanza. Tamén explique, porque na outra documentación que se anexa falan de que o texto legal contempla as seguintes, establece as taxas por instalacións de postos, barracas, casetas de venda, espectáculos de atraccións ou recreo situados en terreos de uso público local, así como industrias rueiras e ambulantes e a rodaxe cinematográfica. A rodaxe cinematográfica no campo na feira. Non sei, nós non o entendemos. Levaron toda a feira para o campo da feira para os arredores, desconectando a feira do resto do pobo de Vilalba, excluindo a Plaza de Santa María, Coronel Pena e a Plaza de San Juan. Queda claro que desfacendo son os mellores, señores socialistas. O único emprego que van a xerar en Vilalba é o das empresas de fora que veñen a contratar para facer traballos aquí en Vilalba. Casi é mellor que non fan nada, porque o pouco que fan é empeorar a situación que hai. Falan de rigurosidade, así o vimos na Comisión de Asuntos do Pleno, que se exixe os grupos políticos. Mire, a mesma rigurosidade deberían de tela vostedes cando fan o traballo, e o nome desta ordenanza debería ser venda ambulante para mercados periódicos, non unha ordenanza que se titule, non, que leve a título de venda ambulante. Gustaríamos, por favor, que aclarase todo o que lle acabo de preguntar. Moitas gracias e nada máis. Ben, para o Grupo Municipal de Vilalba Aberta, como xa ten manifestado en varias ocasións, a regulación da venda ambulante é unha necesidade de primeira orde, pois entendemos que a alternativa é a inseguridade xurídica destes traballadores e traballadoras autónomos e o esmorecemento progresivo dunha actividade económica de fonda tradición no noso Concello. E por isto, señora Rama e señores do Partido Socialista, que o noso voto vai ser favorable tanto diante da proposta de ordenanza reguladora como da proposta de taxa presentada. Ahora. Vale, bueno, despois deste repaso por tantos temas que algúns ni sequera son da miña competencia, voume centrar no que o meu me compete. Primeiro, non sei por que este ataque, que áreas teño tan abandonadas como vostede di, xa mo aclarará. Despois, evidentemente, as feiras son unha vez ao mes. Regularizar, facer os planos e facer todo este traballo, penso que a Policía Local bastante ben o fixo xa, e, bueno, como xa lle digo, é unha vez ao mes. Non temos tempo para facelo durante toda a semana. Tamén lle recordo que a anterior ordenanza número 23 sigue vixente nas partes que non competen a tal, e xa lle expliquei tamén que estamos a traballar na parte noutra ordenanza que trata dos mercados ocasionais, véxase San Ramón, Nadal, etc. En canto ao cambio para arriba, pois a verdade foi unha proposta que fixeron os comerciantes que viñan á Plaza de Santa María, levaban moito tempo dicindo hasta que meteron por rexistro e plantáronse que ou se cambiaban para onde estaba todo o resto da feira, con toda a súa razón, ou abandonaban a feira de Vilalba. Co cal, ante esa tesitura, mellor que esteñan todos que non poidan vir a Vilalba.
Bueno, pois mire, señora Antía, vostede está no equipo de goberno, eu que estou na oposición teño a obriga de fiscalizar o seu traballo. Iso chámase fiscalización do equipo de goberno. Vale, non é un ataque persoal, falei simple e única exclusivamente da ordenanza de venda ambulante. Dice que lle explique a que ven o ataque, é que non lle teño que explicar. Estou aquí facendo traballo de oposición. Sobre o tema de, como fai de costume, moi telen vostedes, casi como unha segunda piel, sempre lle botar as culpas aos demais ou intentar victimizar os demais. Non falei da policía local, dixenlle que se lle levou un ano facer unha ordenanza. Isto non é unha ordenanza, isto é un sucedáneo de ordenanza. Por lo tanto, vamos a votar en contra, evidentemente, dela, e vamos a pedir que o que faiga unha ordenanza como Dios manda, que incluya toda a venda ambulante. Sobre os comerciantes, non, que solicitaron, gustaríame que me dixera cantos, porque hai outros tantos que dixeron precisamente o mesmo. Diga cantos foron os que fixeron ese registro, para saber o volumen, non, de comerciantes. Non me falou da ilegalidade nin a inseguridade. Tamén me gustaría que me houbera contestado. Nada máis, señor Antía. Como dixen antes, o noso voto vai ser a favor. Ben, pois entonces procedemos á votación primeiro do punto da ordenanza, do punto número 5, a ordenanza reguladora da venda ambulante. Votos a favor? Votos en contra? Votos en contra? Queda aprobada cos votos a favor do Grupo Socialista de Vilalba Berta e votos en contra do Partido Popular. Agora procedemos á votación do punto número 6, que é a taxa polo exercicio da venda ambulante. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado este punto cos votos a favor do Grupo Socialista de Vilalba Berta. Pasamos ao punto número 7 do orde do día, expediente 5037, que se refire ao acordo regulador das condicións de emprego do persoal funcionario ao servicio do Concello de Vilalba. Bueno, con respecto a este punto, na parte dispositiva propón a aprobación do acordo regulador nas condicións e na redacción que se recolle no documento anexo á proposta, facultar a alcaldía para a formalización do acordo, así como emprazar as organizacións sindicais legitimadas para a firma do acordo, así como tamén presentar, unha vez aprobado o acordo, a Consellería de Emprego e Igualdade para os efectos que dispón o artigo 38 do Estatuto Básico do Empregado Público. Señor Vidal. Boa tarde, moi boa tarde, gracias, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Xa casi noite. Damos cumprimentación hoxe ao ditamen, en primeiro lugar, da Comisión de Asuntos do Pleno, que se realizou recentemente ao respecto deste punto e tamén para seguir ca tramitación propia do acordo regulador das condicións de emprego temporal, de emprego do personal funcionario ao servicio do Concello de Vilalba. Dicir, como antecedentes, que o anterior acordo databa do ano 1994 e que xa no ano 2019 se realizou neste Concello unha aprobación pola mesa sindical de outro acordo que, posto encima da mesa, finalmente resultou con desconformidade por parte dos servicios de habilitación do Concello, tanto de Secretaría como de Intervención, que fixeron unhas apreciacións ao respecto do que se acababa de aprobar na mesa sindical. Esas apreciacións de desconformidade tiñan que ver coa excedencia voluntaria, coa xornada laboral, co complemento de productividade, coas compensacións económicas por horas extras que se pretendía pagar tanto en días festivos como en nocturnidade e coas percepcións económicas que se pagarían ao respecto de cando unha persona realizaba outros labores ocasionalmente en grupos superiores ao seu traballo habitual.
dende aquela pois non había tido unha segunda volta, por decir así, este acordo e a principio deste mes solicitouse, reuniuse a mesa sindical para incorporar non só estas cuestións que se poñían de manifesto por parte da intervención e por parte da Secretaría Municipal no seu informe, senón tamén aqueles condicionantes que no aspecto de legislativo e legalidade debían de ser incorporados a este acordo. Polo tanto, como digo, realizouse esa mesa sindical e sin ningún voto en contra, por unanimidade decideuse pois dar trámite e dar aprobación ao acordo que se presentaba. Polo tanto, neste momento atopámonos nese momento de que o Pleno pois ten que acordar ou aprobalo ou non aprobalo, evidentemente, depende do voto de todos nós dos grupos políticos. Evidentemente, este grupo de goberno solicita a aprobación e a conformidade ao acordo que se presenta e que teñen todos no expediente acreditativo deste pleno, desta sesión plenaria. Gracias. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa tarde a todas e a todos. Ben, o tema que discutimos agora mismo, no que se refire ao fondo da cuestión, entendo eu que non ofrece maior dificultad, porque se trata de un acordo regulador que afecta, lóxicamente, o funcionamento do Concello, pero moi especialmente a condición de ligazón que teñen co Concello o persoal funcionario. Como ven, lóxicamente precedido de unha mesa de negociación con acordo dos grupos sindicales que participaron nela, con acordo tamén do propio persoal funcionario, pois evidentemente, salvo que houbera cousas extraordinarias, non tería moito sentido que en este caso nosotros manifestáramos oposición. Nese aspecto, xa anticipo que o noso voto vai a ser favorable. Si quixera facer referencia a dúas cuestións formales. Unha facía referencia ao señor Vidal a tramitación deste tema. Bueno, máis vale tarde que nunca. Por fin, ao final chegou, porque isto é unha cuestión que efectivamente había sido xa elaborado na etapa anterior polo equipo do goberno popular, quedaba pendiente de aprobación. Si se trouxo inicialmente o pleno e se incluía na orden do día do pleno xa polo actual equipo de goberno, inda que é verdad que se retirou antes de ser debatido. Entendo que sería polas razóns que apuntou aquí o señor Vidal, de reparos de secretaría, de intervención ou reparos de carácter técnico. Nada que opoñer a esa circunstancia, pero sí queixarnos un pouco do retraso e tamén, lo digo como anticipo do que vou a dicir despois, da falta de información á oposición en relación con este tema. Esa falta de información eu a poño en riba da mesa porque isto non é nada máis que unha etapa nun camiño máis longo. É dicir, a aprobación deste acordo, máis despois o procedimento de consolidación de emprego son elementos fundamentales para a realización da RPT. Indicábanos na Comisión de Asuntos do Pleno o señor secretario que ese acordo era suficiente a aprobación a través de decreto da alcaldía sin necesidad de que pasara polo Pleno. Ben, nosotros lóxicamente acatamos a decisión dos servicios xurídicos do Concello, pero como ese sí que se trata de un tema de trascendencia con implicacións importantes, incluso con implicacións económicas importantes para o Concello, porque no caso de traballadores que pala razón que fora non conseguiran facer esa consolidación, habería que indemnizalos. Eu creo que iso é unha cuestión xa non tanto de goberno, senón da corporación, e que sería desexable, eu non digo ni siquiera a participación, pero polo menos si a información sobre os trámites e sobre o borrador que ao respecto se vai a realizar. Entendemos que en todo caso
a aprobación do decreto, perdón, dese procedimento pola vía que proceda irá precedida da pertinente negociación cos propios traballadores e tamén cos sindicatos, queremos creer e non vamos a anticipar acontecementos, nin vamos tampouco a poñer agora en riba da mesa desconfianzas a ese respecto, que se faiga con criterios de igualdade, de equidade, tratando de non beneficiar a ninguén, nin de perxudicar tampouco a ninguén. No caso de que ese borrador viñera amparado pola representación sindical e polos propios traballadores, obviamente o noso voto sería tamén favorable. Tamén advertimos de que no caso que non sexa así, pois sí que entonces evidentemente nos terían claramente en contra e tomaríamos as medidas oportunas. En fin, eu concedo un voto de confianza ao Goberno para que esa cuestión se resolva pola vía da negociación e, home, agradecía que siquiera se nos dera información a ese respecto. Mais nada. Ben, pois a ver, moi na liña do anterior, estamos de acordo ao respecto deste expediente, o noso voto vai ser favorable, simplemente unha constatación máis, que xa trouxen a colación na miña segunda intervención e quero volver a traer. A señora Rouco dixo no seu día que a RPT estaba lista, creo que foi a finales de novembro. Dixo yo, non a min, senón a miña compañeira María Xosé, entendemos, polo día no que nos atopamos, antes o dixen, o 24 de novembro, ano 2022, que non estaba lista e que nese sentido se deu á veciñanza unha información errónea. O tempo pon a cada un no seu lugar, agardamos na liña do que dicía o señor Bamonde que este sexa o primeiro paso para a vindeira aprobación dunha ferramenta, insisto, e non me cansarei de dicir que é fundamental para que o noso Concello deixe de ser unha excepción en materia de contratación a réxime interno. Gracias aos dos grupos. Dúas cousas pola intervención do señor Bamonde, dúas cousas completamente distintas, senón, bueno, teñen un nexo de unión. O procedimento hoxe que falamos é simplemente o acordo regulador das condicións de emprego para os funcionarios públicos e despois, claro, nos fala de outro tema de consolidación personal. Sí, é un tema que está realizándose, é un tema que cando cheguemos a él, evidentemente falarase del, é un tema que en tempo e forma vai estar como ten que ser, evidentemente. Bueno, pode estar seguro de que sí vai a acontecer e, como se ten expresado tamén na mesa sindical, vai ser posto na mesa sindical para negociación e para comunicación das distintas centrais sindicales e representantes sindicais do Concello. En canto ao modesto RPT, pois vamos, xa... Creo que no apartado de rogos e preguntas que tamén hai algunha pregunta ao respecto, bueno, pois remítome a ese apartado. Damos logo por unanimidade, entendo, a este acordo e, pois, no paso seguinte tamén, na mesa, a este efecto, pois tamén o Goberno comprometeuse a abrir outro expediente para actualizar tamén o acordo do persoal laboral do Concello. Por lo tanto, os pasos van ser dando secuencialmente e, cando cheguemos a ese río, o señor Bamonde, cruzamos esa ponte, será perfectamente coñecedor, por os medios que creamos convenientes dese expediente de estabilización de emprego para os traballadores do Concello. Gracias. Creo que está clara unha intervención. Nosotros estamos conformes con ese expediente de adaptación do convenio do persoal laboral porque evidentemente polo tempo transcurrido xa incluso por cuestión normativa necesita un recauchutado, digamos, en sentido literal. Eu insisto, polo menos, na necesidade siquiera de información para que isto se poda abordar como un tema que eu creo que incida a toda a corporación e aquí os intereses teñen que ser coincidentes, non ten moito sentido a discrepancia, salvo que quixera haber mala fe por parte de alguén que eu non presupoño en absoluto. E insisto en que confiamos na
a pé de todos, e como o coñecemento, señor Vidal, se chega a él por múltiples camiños, pois calquera que sea a vía de transmisión do coñecemento, ben vida sea, pero polo menos que a vía esteña expedita e que circule. E despois, a simplificación xa o dixen na Comisión de Asuntos do Pleno, non sei se ten algunha incidencia, pero como a documentación queda incorporada na mesa de negociación, faise constante referencia á miña intervención na mesa de negociación, cando supoño que se quería facer referencia á intervención do señor Vidal. Non sei se hai que corregir eso ou si. Sí, non xa. Que vai a ser correxido porque foi detectado incluso antes da Comisión de Asuntos do Pleno. Sí, nada, como dicía, o noso voto vai ser favorable. Nada máis, Agustín, que cando polos procedementos que seña vai ser escrupulosamente, como non pode ser outro xeito tampouco, aceitado a legalidade deste proceso, pero seguro que no momento en que seña oportuno, pois, dunha maneira ou doutra, seguro que vai a ter a información, e seguro que como bon político que leva tempo coñecendo a dinámica do Concello, saberá tamén os medios que ten ao seu alcance para poder hacer chegar algunha alegación ou algunha consideración que teña oportuna. Sin máis nada. Gracias. Nada máis. Pois procedemos á votación do punto número 7 do orde do día, que se refire aos acordos o chamado convenio de funcionarios. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade dos presentes. Punto número 8 da orde do día, expediente 4962-2022, sobre a aprobación do plan de medidas antifraude do excelentísimo Concello de Vilalba. Bueno, de xeito xucinto, como nos anteriores expedientes, a parte dispositiva deste acordo implica a aprobación do plan, tanto no seu contido de redacción co anexo incorporado a esta proposta, como punto segundo implica a súa publicación, de acordo co artigo 45 da Lei de Procedemento para o seu xeral coñecemento, e como punto terceiro remitilo ás autoridades competentes. Ben, neste caso que se trae unha proposta de aprobación do plan de medidas antifraude do excelentísimo Concello de Vilalba, bueno, tal e como figura no expediente, no ámbito de execución das medidas contidas no plan de recuperación, transformación e resiliencia que se financia con fondos do mecanismo para a recuperación e a resiliencia, é necesario adaptar os procedementos de xestión e de control das entidades que participan. Como saben todos os membros da corporación e tamén os veciños e veciñas que nos estarán a ver nas súas casas, pois recentemente foinos concedida unha subvención do PIREP por un importe de 1 millón de euros, precisamente, pois, de acordo co artigo 6 da orde que regula a xestión do plan de recuperación, transformación e resiliencia, o que establece a obligación de que toda entidade, ben decisora ou executora de fondos, como sería neste caso o Concello de Vilalba, dispoña dun plan de medidas antifraude coa fin de garantizar e declarar que os fondos que se utilicen no que se refire á prevención, á detección e á corrección da fraude, a corrupción e os conflictos de intereses. Houbo previamente a isto un decreto da alcaldía por o que se procedeu á constitución dun comité antifraude no Concello de Vilalba que está formado na súa totalidade por empregados públicos. Preside o señor secretario da Corporación, Alejandro Maseda Mayo, secretaria Elba Pereira, administrativa da entidade, e como vogais están Mauro, administrativo do Concello, Mónica, a tesoureira municipal, e Luzma, a interventora do Concello. Este comité tuvo unha primeira reunión en data 16 de novembro do 2022 para realizar un exercicio inicial de avaliación do risco, de impacto e da probabilidade de risco do fraude, da corrupción, dos conflictos de intereses e do dobre financiamento nos procesos de execución do plan de recuperación, transformación e resiliencia, tal e como consta na acta que teñen todos os concelleiros.
unha vez realizada esta reunión e froito das conclusións ás que se chegou na mesma, pois procedeuse á redacción dun plan de medidas antifraude, que é o que se trae hoxe para a súa aprobación, que como xa leu o secretario, pois despois terá que ser publicado e terá que ser remitido ao Ministerio de Facenda. Este plan, pois, a grandes rasgos, pois, o que vai a facer é, por un lado, unha serie de medidas para loitar contra a fraude, como son unha declaración política onde se vai a manifestar a postura antifraude da entidade, un código de conducta ao que han de adherirse todos os empregados públicos do Concello e despois unha serie de declaracións de ausencia de conflicto de intereses. E tamén se fará un plan de formación para toda a organización. Establecense unha serie de medidas de detección do fraude e outra serie de medidas para a corrección e a posterior persecución das mesmas. Todo elo, pois, como digo, pois, xirando en torno a este comité antifraude que se reunirá como mínimo unha vez ao ano e todas as veces que sexa necesario para dirimir as posibles incidencias neste sentido que se produzan. O que se pide pois é o voto favorable dos outros grupos, porque, entendemos que é unha cuestión beneficiosa para o Concello e, ademais, pois é unha exixencia que temos que cumplir para poder ser xestores de fondos europeos. Gracias, señora alcaldesa. Hoxe é o Día de Acción de Gracias en Estados Unidos, pero tamén é o Día de Acción de Gracias para... Si me queren, si lles fai moita gracia, non poden... Non, estabanse ríndose, evidentemente. Pois volvo a empezar. Hoxe é o Día de Acción de Gracias en Estados Unidos, pero tamén é o Día de Acción de Gracias para os terroristas de Bildu que acaban de expulsar a Guardia Civil de Navarra. Dende este partido, todo o noso apoio ao Guardia Civil. A Guardia Civil do Estado Español. Eso é o que pensan vostedes. Xa se ve a que están. Tamén é o Día de Acción de Gracias para os secesionistas catalás que agora poderán voltar a intentar destruir a integridade do Estado español. Resulta irónico, señores socialistas, que lles fai tanta gracia e bufan tanto aí desde ese lado, que a semana na que se debata a modificación do delito de sedición traian unha comisión antifraude ao pleno, cando é unha comisión que tiñan que facer como se fora unha idea de vostedes. Queda claro a falta de traballo, non sei se isto lles fai moita gracia, a falta de ideas que ten o equipo de goberno, cando todo o que traen a este pleno, señores socialistas, é un sucedáneo de ordenanza, traen unha comisión antifraude e, como veremos ao longo deste pleno, o abandono por parte dos concelleiros das súas obrigas. Miren, ademais deso, tamén o de calar a oposición. Preguntábame a señora Antía que a que viñan as miñas preguntas. Señor Vidal, vostede dixo en declaración pública que os concelleiros deben de cumprir as súas obrigas e máis cando cobran un salario público. Apúntense as súas palabras. A señora Marta Rouco, no último pleno, dixo que na política o que ven ten que vir de maneira valiente, non? Dixo eso outro día. Valiente cobarde o equipo de goberno que pon un bozal os veciños de Vilalba. Crean unha comisión estando en minoría e non falan con naive. Vostedes o diálogo non o coñecen. E isto non é unha idea súa, insisto, senón que é algo que teñen que facer. Si, diríxanlle a señora alcaldesa e díganlle como ten que actuar. Tamén, hasta eso chegan. A decirlle o que ten que facer a señora alcaldesa cando preside o pleno do Concello de Vilalba. Mire, para que os veciños se queden tranquilos, explicarlles que a intervención, a tesorería e a secretaría deste Concello garantizan o estricto cumprimento da lei e a educación dos procedementos oportunos. Agradeceríalle, señora alcaldesa, que o seu equipo, que rógolle, non? Porque non só é hacia este equipo, sino tamén hacia Vilalba Aberta son as continuas faltas de respeto e as mofas destos señores concelleiros o equipo da oposición. Moitas gracias. Ben, señora Veleiro, nos imos votar a favor. Como vostede comprenderá, pois si temos que compartir en parte a argumentación, sobre todo ao respeito do calado, por decirlo de algún xeito, das cuestións que vostedes tran a pleno. Entendemos que se trata dun expediente rutineiro, entendemos, señora Veleiro, que
despois deste pleno quedarán soamente 2 plenos ordinarios e o seu bagaxe, en termos propositivos ao do seu goberno, falará por si só. Agardemos que os veciños saiban entender. Mais nada e grazas. Ben, bueno, dos primeiros temas aos que se refireu a señora Agustina Fernández, pois creo que non é obxecto de debate neste punto e dende logo non vou a entrar. En canto á falta de traballo e de ideas, pois mire, se vostede considera que a ordenanza é un sucedáneo de ordenanza e que este equipo non traballa o suficiente, pois mire vostede o que pensaremos nós do que fixo o Partido Popular en 40 anos cando non existía nin a ordenanza nin o sucedáneo. E respecto ao que dicía vostede da Comisión Antifraude, de que este equipo de goberno, pois que era un momento moi acaecido por o que estaba pasando eses días, pois mire, tamén se botamos a vista atrás fai uns minutos cando vostede estaba precisamente debatindo sobre o sucedáneo de ordenanza que vostede denomina, vostede dixo que este equipo de goberno traía empresas de fora. Mire, pois eu creo que ven moi ben un plan antifraude cando temos este tipo de manifestacións. Este equipo de goberno non trae as empresas de ningún sitio, fanse licitacións públicas conforme á lei de contratos e preséntanse empresas de dentro, de fora ou as que cumplan os requisitos e así o consideren oportuno. Nin o equipo de goberno trae empresas de fora, nin proíbe as empresas de aquí que se presenten. Simplemente fanse procedementos abertos conforme marca a normativa e o resultado pois é que unhas veces gañan empresas de fora e outras veces gañan empresas de dentro, pero é un procedemento con absoluta transparencia. Por eso sorprende que unha empregada pública faga este tipo de afirmacións. En canto ás comisións, enlazo tamén coa postura do voceiro de Vilalba Berta. Eu creo que o primeiro que temos que ter claro cando un toma posesión da súa acta de concelleiro é onde estamos e como hai que facer as cousas e para iso hai unha normativa reguladora. Señora Fernández, as cousas fainas a alcaldía cando é competencia da alcaldía, cando é competencia do pleno, tráense ao pleno, para iso está o señor secretario e para iso están os servicios xurídicos do Concello. Eu creo que decir que non se está de acordo porque se fixo unha comisión sin traela a pleno, pois creo que non é un argumento suficiente como para posicionarse neste punto. E creo tamén que todos os concelleiros e concelleiras deben lembrar que aló por o mes de xullo do ano 2019, no pleno de organización, se estableceron cales eran as competencias do pleno, cales eran as que se traspasaban á alcaldía e á xunta de goberno. Creo que viría moi ben un repaso a ese momento para comprender o porqué de algunhas cousas que se traen a pleno, outras que non se traen e outras que se aproban por decreto ou por xunta de goberno. Nada máis. Mire, señora Marta Rouco, está facendo ilusión. Ahora escoítase. Repito, eu estaba facendo alusión aos contratos menores e que sí que se contratan de empresas, moitas empresas de fora de Vilalba. Alude sempre continuamente o que falamos, o resto de grupos que estamos na oposición, nos temas de debate. Mira, era obxecto de debate a carga policial de Cataluña cando intervían vostedes? Eso era obxecto de debate? É exactamente o mesmo. E agora dicen que non fagamos... O sea, o que dicían que non, o que facían vostedes, dícenos a nós que non nos podemos facer agora. A ordenanza fixo o Partido Popular. A ordenanza existe, a ordenanza número 23 fixo o Partido Popular. Mire, sinto yo decir que se ademais de poñer un bezal van a empezar a amenazar, porque a primeira intervención súa hoxe, ademais de agresiva, parecía prácticamente unha amenaza, non sabemos cal vai ser a folla de ruta, sabe, da señora Marta Rouco e do equipo socialista con respecto á oposición. E remítolles á hemeroteca cando se queixaban do autoritarismo do señor alcalde do Partido Popular e cando acusaban ao Partido Popular de tratar con desprecio o grupo socialista. Como definiría vostede esta situación que estamos a vivir e acontecer dentro do pleno pasado? Como a definiría vostede? Gustaríame que o aclarase. Gracias. Nada máis. Ben, simplemente para aclarar
a última parte da intervención da señora Agustina Fernández. A miña primeira intervención simple e llanamente foi para deixar claro que non vou a permitir nin aquí, nin en ningún lugar a ninguén que verta manifestacións públicas mentirosas e con afán de deixarme quedar en mal lugar a ninguén. Dame igual que seña do Partido Popular, de Vilalba Berta ou de calquera outra parte. Igual que seguramente vostede non estará por permitilo. Eu, todo o que sexa debate político, debato, encantada do tema que queiran e non teño ningún problema. Agora, igual que eu, nunca inventei nada sobre vostede ou sobre a señora Sandra Vázquez ou sobre ningún outro compañeiro. Vexo o normal que no debate político se debata sobre os temas, pero non se inventen cousas sobre compañeiros e compañeiras. E por aí non vou a pasar. Nada máis. Pois imos a proceder para recordar, porque os que nos estén vendo, que se trata de aprobación, se procede, do Plan de Medidas Antifraude do excelentísimo Concello de Vilalba. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto de orde do día cos votos a favor de Vilalba Berta e do Grupo Socialista. Ben, pasamos agora, concluída esta parte, agora pasamos ao seguinte punto de orde do día, punto número 9, consiste en dar conta dos decretos da alcaldía ditados dende a última sesión plenaria, así como dos acordos acadados pola Xunta de Goberno Local por delegación deste último. En resumen, trátase de 116 decretos e 8 actas das xuntas de goberno desde o 26 de setembro deste mismo ano ata o 14 de novembro de 2022. Todas elas están colgadas no portal de transparencia. Punto número 10 da orde do día. Hai unha proposta de comparecencia do Partido Popular en canto ao tema sobre Auditorio Carmen Estévez. Entonces, como é unha solicitude de comparecencia, vamos a dar a voz ao Partido Popular, que é o propoñente, para que nos presente, nos explique, bueno, si pode ser concisamente, de que se trata. Alcaldesa. Bueno, en cuestiones de auditorio, Villalba lleva una ventaja sobre la ciudad de Lugo de 25 años. En el año 97, en plenas fiestas de San Ramón, se inauguró la obra civil de mayor envergadura después de la construcción de la Torre de los Andrades. Y fue tras una inversión de la Xunta de Galicia, esa que tanto critican ustedes, pero que invirtió 1.200 millones de las antiguas pesetas en Villalba, casi 7 millones de euros de hoy en día. Pero ojo, eso lo hizo la Xunta de Galicia hace 25 años. La vida cultural y social recibió un notable impulso con esa inauguración y ahora un notable retroceso desde la llegada del PSOE a la alcaldía. Las dimensiones del escenario, del salón de actos, del auditorio de Villalba, permiten poner en escena espectáculos que ni siquiera hoy, a día de hoy, en el auditorio Gustavo Freire de Lugo, se podrían llevar a cabo. Pero los vecinos atónitos asisten día tras día a otra más de las desidias de este desgobierno. Emulando a la señora alcaldesa de Lugo, ustedes abandonan el cuidado y protección de los espacios públicos cuando la creación de estos es ajena a la administración que ustedes gobiernan. Es decir, como lo hace la Xunta de Galicia, ustedes lo destrozan. A este paso, el auditorio de Villalba pasará junto al de Lugo a la colección de auditorios gallegos abandonados en manos de los socialistas. Esto también es el cambio de la izquierda. Y si miramos hacia Lugo, podemos hacer otro paralelismo con la playa fluvial fantasma protegida hace 12 años y el parque acuático de Villalba. Hemos recibido múltiples reclamaciones de vecinos, de vecinas y de asociaciones culturales alertando que los fines de semana las puertas principales del auditorio y otras puertas, así como las ventanas, quedan abiertas, de tal modo que cualquier persona ajena puede acceder y provocar graves daños. Podrían entrar con una garrafa de gasolina y prender fuego a una obra que cuesta 1.200 millones de pesetas. En su interior, instrumentos de gran valor económico que son propiedad de las asociaciones del Conservatorio y de la Asociación
de la banda. Algo más grave es la ingente cantidad de documentación que son expedientes académicos, titulaciones oficiales del Ministerio de Educación y Ciencia. Señora Siso, ¿usted se imagina que yo ahora entrara en el Santa Silva y me llevara los expedientes académicos de esa institución? Las ventanas abiertas acumulan humedad y deterioran los instrumentos. Señora Siso, ¿sabe cuántos pianos son inservibles ya a día de hoy por culpa de esa humedad? En numerosas ocasiones se le ha comunicado todo lo mencionado a usted, señora Siso, a la señora alcaldesa y otros miembros de este equipo de gobierno. Como es costumbre en la señora Siso, después de múltiples llamadas no contestadas, porque usted ni siquiera se molesta en contestar, siguen sin respuesta y siguen sin solución. La dificultad para ponerse en contacto con usted ya la manifestamos aquí hace 2 años en un pleno y muy lejos de corregirlo sigue igual, sí, embuida en su ego. Ahora nos dirá que todo es mentira y nos enseñará el móvil para certificar que no ha recibido ninguna, fue lo que dijo en aquel pleno, que iba a enseñarnos el móvil para demostrar que no, lo tiene grabado, como diría usted, para demostrar lo contrario. Yo ya le advierto que también tenemos los WhatsApps y las llamadas de los vecinos, vecinas y asociaciones. Es absolutamente aberrante que este equipo de gobierno sea conocedor de todo lo anteriormente mencionado y que permanezcan impasibles ante tan grave situación. Hace casi un año se solicitaron reparaciones en el auditorio y en el conservatorio. Y vamos a aclarar una cosa, señores, y mire, me voy a poner de pie para que lo vean porque les hace mucha gracia. Así es como repararon ustedes la puerta de la conserjería del conservatorio, con un trocito de cartón y un trocito de celo. Esto es una foto, también me va a decir que es inventada. Se preocupaba mucho por la seguridad del parque acuático. Esto es una balda, lo pueden ver ustedes, de un aula en la que estudian los niños del Conservatorio de Villalba. ¿Ustedes no les da miedo que esto le caiga al niño encima de la cabeza o al profesor? Además de entrar con una garrafa de gasolina, se le puede prender fuego de la misma manera, así, con un cortocircuito. ¿Ven cómo están los cables? Está al revés, perdón. ¿Ven cómo están los cables? Esto puede provocar un cortocircuito y puede, precisamente, hacer que arda esa institución. Señora Vanessa Siso, mire, para su próximo fotocall ponga estas, de la Concejalía de Cultura. Estas son las que puede poner de cómo se hace cómo se pone una plancha de pladur de 15 milímetros para destrozar, inhabilitar la aula de multiusos del auditorio de Villalba. Convirtieron esa aula en un aula inoperativa y no lo decimos nosotros, lo dicen las asociaciones que le han dado a usted las quejas, las mismas que preguntan por las diferencias de trato por su parte hacia unas asociaciones. Señora Vanessa Siso, nos gustaría que explicase por qué dentro de las instalaciones del conservatorio no le deja, o sea, al propio conservatorio utilizarlas y sí que las reserva para una única asociación cultural. Este abandono provoca un deterioro mayor que se traduce en mayor coste, importantes perjuicios para los usuarios, pero lo más grave de todo es, como acaban de ver, pueden poner en peligro a esos usuarios de las instalaciones. A la lista de instalaciones abandonadas podemos añadir el pabellón municipal, las pistas de tenis, las instalaciones de la Magdalena y como tienen la escuela de Oleiros. Increíbles, señores. Durante los 3 últimos años les hemos repetido que cuiden el patrimonio municipal porque es orgullo de todos los vilalbeses y porque deben de mantenerlo para futuras generaciones. Llegaron con el cambio, y el cambio ¿qué es? Destruir todo lo que hace la Xunta de Galicia. Ese es el gran cambio que van a hacer ustedes, hundir al pueblo, al comercio, a la hostelería, a las empresas, quitarle 40.000 euros al asilo de Villalba, seguir sin aprobar los presupuestos que la señora Marta Rouco en reiteradas ocasiones tilda de entelequias. Mire, abandonar el rural, abandonar a los mayores. Es eso, señora Marta Rouco. El rural más vivo, ¿dónde está? Que lo prometió en el último pleno y todavía ni siquiera se reunió con ellos. Ustedes, al mando de Villalba, no son un síntoma, sino que son un diagnóstico de un ayuntamiento en manos de gestores mediocres e ineptos, que ya ni siquiera se molestan en tapar sus propias deficiencias. Esta moción pone de nuevo la falta de proyecto que tienen para Villalba, la incapacidad de gestión. Y esta moción pone de manifiesto que usted, señora Siso, gestionando su concejalía... É posible que eu tampouco me explicara ben que é unha proposta de comparecencia para tratar un punto. No, vou explicar. No, agora lle devolvo o tempo que lle resta. Simplemente é para aclarar que é motivar por que solicitan unha comparecencia e inmediatamente despois procederemos á votación de se acepta a comparecencia ou non. Entón, agora devolvolle o tempo que se ciña non falar de outros temas, senón que se ciña a expoñer
xustificar por que solicitan unha comparecencia en relación gran parte da súa exposición si facía referencia ao auditorio conservatorio, pero por favor ciñas o tempo. Pois mire, vou facer unha cousa. Que vou facer unha cousa, vou calar a boca xa que vostedes me teñen que dirixir o meu discurso e a miña intervención. Mire, estamos cansados. Aquí cancelado, quedanlle 3 minutos de exposición, foi simplemente porque eu non aclarei ben como era o procedimento na solicitude dunha proposta de comparecencia. Quedanlle 3 minutos. Absolutamente naide na historia da democracia de Vilalba, puxo un bozal como están vostedes a poñer a esta oposición. Creo que está bastante xustificada a miña comparecencia, a comparecencia da señora concelleira, creo que está bastante xustificada. Gustaríame que non se me interrumpira como se me interrumpe, que se me respetara o turno de palabra. Non vou a decir absolutamente nada máis. Non. Xa están, teñen vostedes aquí. Por todo dito, solicitamos a comparecencia do concelleiro ou concelleira responsable para que conte cales son os motivos do abandono da custodia e seguridade das instalaciones do auditorio, os motivos de non executar as reparacións solicitadas dende fai case un ano, porque o único que se puxo foi un punto de luz, e os motivos de imposibilidade de comunicación dos veciños coa concelleira responsable da área. Máis nada. Imos a proceder á votación de si se acepta a comparecencia de o noso grupo. Como sempre fixemos, pois vamos a votar a favor da comparecencia e despois comentaremos, según as votacións dos grupos políticos, a resolución. Votos a favor da comparecencia? Eu quero dicir que entendo que Adrián non pode votar porque non estuvo. Se acaba de incorporar. Bueno, o incorporarse agora neste punto non se ten en conta, de todos modos, por unanimidade dos presentes. No caso de que se incorporara despois de empezada a votación, aí é verdad que non pode incorporarse. Si se incorpora nesta votación. Igual, a ver, por unanimidade. Sí, podémoslo computar en este caso porque estamos aprobando por unanimidade a comparecencia, por tanto. Ben, pois facendo uso da prerrogativa que nos concede o regulamento orgánico, pois adiamos, o sea, aceptamos a comparecencia, pero adiamos a seguinte sesión plenaria. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é o punto número 11, agora xa coa aclaración de facer o mismo sistema coa seguinte proposta, que é de Vilalba Berta, de solicitar unha comparecencia da alcaldesa en base aos 3 anos e medio de parálise municipal ao respecto da ampliación do polígono industrial de Sete Pontes. Sí, entendo que antes da miña exposición podo comentar o anterior punto, non? Bueno, pois antes de facer pública a exposición da proposta que traemos, simplemente recordar unha cuestión. Creo que foi no último pleno ordinario, cando algúns grupos políticos, concretamente os dous da oposición, deixamos esta sesión plenaria para manifestar a nosa disconformidade co feito de que a alcaldesa fora en última instancia a que decidira o que se votaba e o que non. A alcaldesa, no marco da súa argumentación, dixo na súa defensa na do seu goberno que sempre, cando se trouxeron a pleno peticións de comparecencia, se comparecera no propio día. Iso dixo a señora Beleiro, creo recordar, no último pleno ordinario. Dixo exactamente iso, que o seu goberno era un goberno transparente que sempre daba a cara, porque cando se traían a pleno peticións de comparecencia que poderían, lóxicamente, producirse no pleno seguinte,
o propio goberno municipal dicía e comparecía nese propio pleno. Vexo, señora Beleiro, que vostedes todo o que dicían no anterior pleno xa non nos sosteñen agora. Pero, bueno, vimos, como diría aquel, falar do noso libro, e o que nosotros traemos aquí é unha proposta que, ao meu modo de entender, merece ser debatida con rigor. Señora Beleiro, vostede é a alcaldesa de Vilalba. A final de mes percibe unha cantidade concreta de diñeiro público, haberá quen considere que é moito, outros normal, outros moi pouco, iso xa é obxecto de outro debate. Pero imagínese por un intre que vostede non é alcaldesa. Imagínese que é unha veciña de Vilalba actualmente en paro, ou mesmo unha veciña que tendo un traballo fixo ten un ou varios fillos en paro vivindo na casa. En definitiva, unha veciña traballadora que, como a tantas, é víctima da inflación, da suba dos custos da enerxía, que chega xusta a fin de mes ou que directamente non chega sen prescindir do que ata hai pouco tempo consideraba como básico. Póñase, señora Beleiro, na pel desa muller e dígame a opinión que lle merecería unha alcaldesa que, dende que asumiu o bastón de mando, deixou pasar máis de 30 empresas e preto de 300 postos de traballo pola súa inacción a do seu goberno ao respecto da necesaria ampliación do chan industrial. Dígamo, sinceramente, mirándome a cara, señora Beleiro, que opinión lle merecería esa alcaldesa. Señora Beleiro, a documentación para a legalización do chan, isto é, a relativa á modificación puntual das normas subsidiarias, foi entregada no ano 2017. Sabe vostede o que aconteceu en Vilalba dende ese intre ata o día de hoxe? Vou dicirllo eu, 2 anos máis de PP á fronte do urbanismo, 3 e medio de Partido Socialista á fronte desa mesma concellería e o polígono industrial exactamente no mesmo punto. Un caso idéntico ao da completa e absoluta parálise ao respecto da redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal, outra ferramenta clave para o desenvolvemento industrial e o asentamento de empresas no noso concello que, logo de 2 anos de excusas do Partido Popular e 3 e medio do Partido Socialista, está a provocar que tanto as empresas que se queren instalar como as que xa instaladas precisan da adquisición de máis chan industrial para medrar, marchen de Vilalba para asentarse unha a unha nos polígonos de concellos que sí fixeron os deberes. Concellos, señora Beleiro, debería caérsenos a todos a cara de vergoña que, tendo nalgúns casos máis da cuarta parte da poboación do noso, xa nos superan en xeración de postos de traballo para a súa veciñanza. É un drama económico, non hai precedentes na contorna a nivel de falta de transparencia e os veciños, traballadores e en paro do noso concello merecen unha explicación por todo o anteriormente exposto e porque, por se fora pouco, leva vostede 5 meses, concretamente 5 meses, en dar ningún tipo de información ao respecto da situación legal das 6 parcelas recepcionadas polo Concello para uso industrial dentro do plan de sectorización de Entrepinares, cando dende Vilalba iniciamos unha campaña pola ampliación do polígono, vostede e o seu goberno anunciaron a bombo e pratos e de xeito absolutamente irresponsable a súa aposta á venta, en tanto que cortina de fume e medio ano despois a absoluta nada. O mesmo que fixo co centro de día e o mesmo que fai vostede e fan vostedes absolutamente con todo. A nada máis absoluta nas cousas importantes. E, señora Beleiro, esta é unha delas, porque, salvo a saúde, que a debatiremos despois, é o máis importante para a veciñanza. Non hai nada máis importante que isto, porque falamos das cousas de comer. E se vostede ten outras prioridades, dígoi, nós respetámolo, pero respete vostede tamén que, se é así, no caso de ser así, nos deixemos a pel para substituíla na alcaldía. Neste senso a nosa proposta e agardamos que sexa valente vostede e o seu goberno e comparezca hoxe para explicarlle, como antes dicía, o conxunto da veciñanza traballadora o porqué deste retraso. Ben, non chegou a ler os acordos para enter, pero, bueno, explicou en que consistía. Todavía ten tempo, se prefiere ler os acordos. Sí, escoíteseme? Ben, trátase dun punto único que... No, esta non é. Un segundinho. Sí, tamén a temos aquí, un segundiño. A ver.
para lerlle o acordo concreto. Ben. En primeiro lugar, solicitar, de acordo co regulamento orgánico, a comparecencia da alcaldesa do Concello de Vilalba co fin de que dea conta da situación na que se atopa o expediente 3762/2017 relativo á ampliación do polígono industrial de Sete Pontes. En segundo lugar, solicitar, de acordo co regulamento orgánico, a comparecencia da alcaldesa do Concello de Vilalba co fin de que dea conta da situación legal na que se atopan as 6 parcelas recepcionadas para uso industrial dentro do plan de sectorización de Entre Pinares. E o terceiro, non é a primeira vez tampouco que o traemos a colación nesta sesión plenaria, a adhesión do Concello de Vilalba a iniciativa dos concellos emprendedores co fin de que Vilalba estea mellor posicionada de cara a beneficiarse de subvencións e captar investimentos. Eses son os 3 puntos, señora Beleiro. Como antes dicía, agardo que vostede sexa valente, a diferenza do que fixo na anterior moción do Partido Popular, e comparezca no día de hoxe. Insisto, o pasado pleno ordinario dixo que sempre o facían. Agardo que hoxe tamén o faga. Ben, pois, efectivamente, non o recordo, pero se vostede o dice que está así en ata, as miñas palabras seguro que foron no senso de que sempre, ata ese momento, habíamos comparecido no propio día, dando unha referencia clara da nosa intención de ser sempre transparentes en canto ás nosas actuacións. Pero é certo que, según, vou non ler, está en castelán, se traduzo mal, porque é do Boletín Oficial do Estado, o artigo 105 do ROF, que dice que todo membro da corporación, que por delegación da alcaldía, ostenta unha responsabilidade nunha área de xestión, estará obligado a comparecer ante o pleno cando este así o acorde. Ese é o punto 1 do artigo 105. O punto 2 do artigo 105 di: acordada polo pleno a comparecencia mencionada no apartado anterior, o alcalde presidente incluirá o asunto na orde do día da próxima sesión ordinaria ou extraordinaria a celebrar pola corporación, notificando ao interesado o acordo adoptado e a fecha en que se celebrará a sesión en que deberá comparecer. Entre esta notificación e a celebración da sesión deberán transcurrir alo menos 3 días. Simplemente me atinxo ao que a propia lei estipula en canto a comparecencias. Entonces, como antes, imos a votar a presencia, a adopción de comparecer. Votos a favor? Ben, queda aprobada por unanimidade, e no mesmo que na vez anterior, pois o deixamos para a seguinte sesión plenaria, ordinaria ou extraordinaria. Señor secretario. Só unha cousa en relación á dúbida anterior con respecto ás votacións dos membros que se ausentan. Se o membro, como acaba de pasar, auséntase durante a deliberación, pero incorpórase antes da votación, pode votar. En caso de que a votación estea iniciada, o digo porque pode ter a súa trascendencia imposible en posteriores plenos, entón se está iniciada sí que non podería procederse á votación. Neste caso creo que Adrián incorporouse xusto antes de iniciar, entón debe computar o seu voto de acordo co artigo 100 deste reglamento que citou anteriormente a alcaldesa. Nada máis, era aclararlo. Ben, pois punto número 12 do orde do día, moción política do Partido Popular sobre declaración institucional do Grupo Municipal Popular con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. A proposta do Grupo do Partido Popular foi para que se fixera unha declaración institucional. De feito, cando se rexistrou, a señora Sandra Vázquez xa no propio rexistro decía que era para consensuar entre todos os grupos políticos, como non pode ser de outra maneira. Para que sexa unha declaración institucional ten que ser aprobada por unanimidade. Falamos todos os grupos e consensuouse, acordouse
coas aportacións dos distintos grupos, unha declaración institucional do Concello de Vilalba con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Vou a proceder a lela para que quede constancia, sobre todo para os veciños e veciñas que nos poidan estar seguindo. Con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, que se conmemora cada 25 de novembro desde o ano 2000, queremos manifestar a nosa máis enérxica repulsa contra esta lacra que afecta a todos os estratos da sociedade e a toda a poboación, insistindo na necesidade de incidir nas causas e mecanismos que perpetúan este tipo de violencia. A violencia contra as mulleres e as nenas é unha das violacións máis xeneralizadas dos dereitos humanos no mundo, tal e como recoñece a Organización Nacional a ONU. E máis, esta organización internacional sinala que a violencia de xénero prodúcese cada día en todos os recunchos do planeta e ten graves consecuencias físicas, psicolóxicas e económicas sobre as mulleres e as nenas, tanto a curto como a longo prazo, o impedirlles participar plenamente e en pé de igualdade na sociedade. En consecuencia, a súa loita debe ser integral e contar co conxunto da sociedade, especialmente cos poderes públicos e administracións, sexan estas internacionais, nacionais, autonómicas e, por suposto, locais. Por iso, tal día como hoxe, queremos lembrar a todas as vítimas asasinadas por violencia de xénero, os seus familiares e a todos aqueles que sofren as consecuencias destes ataques aos dereitos fundamentais que, por lei, ten todo ser humano. En España, desde 2003, foron asasinadas 1.168 mulleres e 48 nenas e nenos desde o ano 2013. Nese mesmo período de tempo, só en Galicia, 65 mulleres foron vítimas mortais da violencia machista. Segundo datos do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello Xeral do Poder Xudicial, os xulgados galegos recibiron no ano 2021 6.259 denuncias por violencia de xénero, un 2,7% máis que en 2020, cando se presentaran 6.097. Aumentou tamén o número de mulleres que aparecen como vítimas, pois en 2020 contabilizáronse 6.073 fronte a 6.219 de 2021, o que supuxo unha subida do 2,4%. Detrás da frialdade de cada cifra e cada porcentaxe está a vida dunha muller e a vida dos seus fillos e fillas, familia, amizades. As vidas das mulleres non son números e non podemos afacernos nin resignarnos a convivir con esta violencia que desafía os piares dun país democrático. Ningún dato de violencia contra as mulleres é aceptable nunha sociedade que defenda a liberdade, a igualdade e a xustiza. Os feminicidos son a última e máis extrema das violencias machistas, pero son moitas máis e de moi diferentes formas as violencias que rodean e perseguen as mulleres. Económica, sexual, psicolóxica, simbólica, física, social, vicaria ou digital, debendo ter en conta a interseccionalidade das violencias que se agravan nos casos de múltiples discriminacións, especialmente as mulleres vítimas de explotación sexual, menores, de idade avanzada, con discapacidade ou racializadas, entre outras. Nun mundo tan digital e a vez tan perigoso, a violencia digital debe perseguir as condutas violentas exercidas a través das novas tecnoloxías. Fitos históricos que contan... Perdón. Fitos históricos que contan co acordo de todos os grupos parlamentarios e políticos na nosa comunidade autónoma e que afianzan os alicerces dunha sociedade igualitaria entre mulleres e homes, libre de toda violencia de xénero. Malio terrible das cifras da violencia machista, resulta extremadamente preocupante a visión que ten unha parte da mocidade, que segundo recolle o último barómetro Mocidade e Xénero 2021, o 20% dos adolescentes e homes novos entre os 15 e os 29 anos consideran que a violencia de xénero non existe e é un invento ideolóxico. Negar a violencia machista é un acto de violencia en sí. Temos diante unha realidade innegable que nos interpela a todos e todas a unha acción firme, sen fisuras, fronte á violencia contra as mulleres e as actitudes que as amparan, xustifican
ou mesmo banalizan. Debemos intensificar esforzos para combater o machismo, loitando contra a complicidade de quen acubilla e silencia estas violencias. A prioridade é seguir traballando para erradicar todas as formas de violencia contra a muller, porque somos conscientes de que, a pesar dos avances alcanzados, queda moito camiño por percorrer. E para iso resulta imprescindible a coordinación entre institucións co fin de lograr unha resposta máis rápida e eficaz a todos os niveis, afondando en piares básicos como a concienciación social e a formación, nomeadamente aqueles axentes que interveñen no proceso da violencia de xénero, así como aqueles axentes de socialización, familias, escola ou medios de comunicación. Pero a mensaxe máis importante nun día como de hoxe é que hai saída da violencia de xénero e que ningunha muller está soa. Seguimos comprometidos e comprometidas sumando esforzos nesta loita. Pasamos agora ao capítulo de mocións. O punto número 13 e o punto número 14 son dúas mocións políticas do grupo de Vilalba Berta, pero como están interrelacionadas, propoñemos tratalas en conxunto, aínda que despois a votación sea diferenciada. Sí? Ben, agora? Sí, señora Veleiro, a pasada semana un veciño preguntábame polas diferenzas entre Vilalba Berta e o Partido Popular e o Partido Socialista. Díxome, Renda, está moi ben todo o que dicides, pero eles xa tiveron a alcaldía, xa sabemos como son, se a tiverades vós, que cambiaría? E a miña resposta foi clara. Basicamente, lle dixen que a hora de elixir entre o partido e Vilalba, sempre se elixiría Vilalba. Por qué? Porque o noso partido é Vilalba. Por qué? Porque o noso partido naceu única e exclusivamente para defender os intereses de Vilalba. Entendeume, creo, que perfectamente. Porque, señora Veleiro, este veciño, como cada vez máis no noso concello, sabe que, aínda que, por exemplo, non os concelleiros do Partido Popular agora na oposición se poñan, bueno, dendo respeto, moi líricos, se o Partido Popular de Santiago toca a corneta na Xunta, os intereses de Vilalba pasan a un segundo plano. Pasou durante anos co centro de día e pasa agora cos recortes no centro de saúde. Os de arriba tocan corneta e o centro de día automáticamente non fai falta porque lle fai competencia ao centro de día de Cospeito e ao centro de día de Begonte. E a situación do centro de saúde é excelente, pois o problema é que non hai médicos. O mesmo acontece co PSOE, agora mesmo. O centro de día era unha prioridade, a absoluta base da campaña electoral de 2019, pero cando, logo de contrastar todas e todos os que estamos aquí que a Xunta non ia a poñer un euro a Vilalba Berta se lle ocorre instar a alcaldesa a suscribir un convenio coa Deputación para que, bueno, en última instancia faga o mesmo que estivo a facer nos últimos anos en Castroverde, en Piedrafita, en Pantón, en Pol, en Trabada, en Ribadeo, na Fonsagrada, en Guitirizo ou en Meira, isto é, financiar un centro de día público, os de arriba tocan corneta e o centro de día xa non é tan prioritario para a alcaldesa e o seu goberno, pois agora o que toca é facer un novo parque acuático para o verán. E disto vai, señora Veleiro e señores do Partido Popular, a presente iniciativa de que tanto o Partido Socialista como o Partido Popular dunha vez acompañen a Vilalba Berta na defensa dos intereses deste concello. En primeiro lugar, asumindo o sentir das familias traballadoras e facendo súas as demandas de nais e pais do rural en relación co necesario incremento da dotación de paradas do servizo de transporte escolar para as parroquias. O obxectivo a este respecto que nos marcamos dende Vilalba Berta non é outro que acadar o consenso unánime, insisto, consenso unánime da corporación co fin de que o Concello inste a Xunta de Galicia a reforzar un servizo público que dende Vilalba Berta cualificamos de doblemente fundamental para o rural e agardamos, por tanto, que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista concorden con nós no incomprensible
que resulta que se manteñen obsoletas unha serie de paradas ao tempo que non se ofrecen novas alternativas para as familias. Un obxectivo este, o necesario consenso, que dende Vilalba Aberta nos marcamos tamén á hora de instar a Partido Popular e a Partido Socialista a combater a vergoña que representa que os 2 cupos de pediatría do noso centro de saúde estean a ser cubertos por médicos de familia no canto de por especialistas na materia. É un obxectivo que nos marcamos tamén, trasladando aquí a esta sesión plenaria, a necesidade de reverter o desmantelamento da atención especializada de reumatoloxía e os máis de 3 anos sen servizo de oculista no centro de saúde. En definitiva, señores do Partido Popular, señores do Partido Socialista, facer o que os veciños e as veciñas en última instancia nos demandan facer, que é defender o conxunto dos seus intereses, os intereses de Vilalba e non os intereses dos respectivos partidos. Mais nada, e moitas grazas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, antes de empezar a miña exposición ou a miña intervención, gustaríame que fixe unha pregunta a Vilalba Aberta en relación ás dúas mocións. Tamén eu teño unha pregunta por descoñecemento para o secretario do Concello. No momento que non se defende unha moción, decae, entendo. Non sei, se me pode contestar. A que quedou encima da mesa, dis? Pero acordouse, dado que non estaba ausente, acordouse deixalo sobre a mesa. O seguinte plantexo, a seguinte cuestión. O punto número 2 da moción de setembro, son os 2 números, son a número 1 e o número 2. Ahora. A ver, digo que a moción de setembro, o punto número 2 é o mismo que os 2 puntos da moción. Polo tanto, isto é unha duplicidade, non? E gustaríame, señor secretario, despois da Comisión de Asuntos do Pleno, no que estuvemos a falar, non, da rigurosidade, non, da rigurosidade do tema, dese tipo de temas, gustaríame, se isto é unha duplicidade, que sentido ten, porque senón, para non ser... Podemos aclarar, por favor? Sí, bueno. Ahora, sí. O asunto quedou en riba da mesa. Entón, como quedou en riba da mesa, é obriga tanto da presidencia como do secretario de incluir o asunto na seguinte sesión plenaria. Estamos na seguinte sesión plenaria ordinaria que se celebra, entón temos que incluílo. Se ben é certo, sí que o señor Renda presentou unha moción moi similar, igual descoñecendo este tema, e por eso insiste esta duplicidade que efectivamente hai que intentar corrixir agora entre nós. Un momento. Sí, desta volta, señora Fernández, non fai falta molestar o secretario, digo eu. Fíxese, Vilalba Aberta propón votar abaixo agora mesmo a moción que presentamos exclusiva en relación con recortes no centro de saúde para este pleno ordinario é que simplemente se debata a de setembro. Voulle dicir tamén honestamente porque o fixemos. Señora Beleiro, entendo que estará de acordo con nós en que en base aos diferentes cambios que houve nos últimos meses para o xeito, a formulación dos debates aquí non nos fiáramos de todo de que, bueno, esta cuestión poidera ir a pleno. E polo tanto, como se di normalmente, quixemos curar a ferida antes de que nos mancáramos e rexistrámola dobremente. Para unha aclaración, entendemos que vamos a debatir a moción de setembro, o punto de orde do día número 13, a que queda retirada por estar incluída nesa é o punto de orde do día do 14. É así? É así. Escoítase, non? Vale. Bueno, pois... todo este pleno estamos a
a ver o que está a ocorrer no Concello de Vilalba e a censura ás intervencións dos concelleiros do Partido Popular. Vimos este pleno a debater e interpelar a Xunta de Galicia. Señores de Vilalba Berta sempre andan a presumir de vir a facer oposición aos señores socialistas, pero estarán comigo en que dúas mocións contra a Xunta de Galicia, a mitad do seu traballo é interpelar a Xunta de Galicia. E incluyo os señores socialistas porque desde o pasado pleno ordinario no Concello de Vilalba non podemos interpelar a señora alcaldesa nin podemos interpelar o equipo de goberno. O que vimos falar é a de Xunta. Polo tanto, agradecería que non se me interrumpira cando vou a dar datos da Xunta de Galicia, xa que vamos a interpelar a Xunta de Galicia. 12.620 millóns de euros, máis altos co ano pasado. Máis gasto social, 9.368 millóns de euros. Case 5.000 millóns de euros en sanidade, casi 3.000 millóns de euros en educación, 1.200 millóns de euros en políticas sociais, 400, casi 50 en emprego, máis investimento para impulsar a economía, casi 3.000 millóns de euros, menos débeda e menos impostos. Estos son os orzamentos que se acaban de aprobar da Xunta de Galicia. Esta é a política do Partido Popular de Galicia, a que votaron durante 4 consecutivas legislaturas todos os galegos e galegas e, polo tanto, o voto deses galegos e galegas, incluídos os veciños de Vilalba, merecen un respeto. En plena crisis económica, ás portas dunha recesión e con unha rúa da Pravia, unha Vilalba desmantelada que lle fai moita gracia aos concelleiros socialistas, aquí o que se debate non son os problemas de Vilalba, o que se fai é interpelar a Xunta de Galicia. Vamos a empezar coa exposición de motivos da moción. Inician a exposición atribuíndose a facultade de dotar o centro de saúde da cobertura de 2 plazas despois dun acordo plenario. De novo, deixan claro, como xa se lles dixo en algunha ocasión, que vostedes en política educativa e en política sanitaria tocan de oído. O mellor dito, despois desto, non saben tocar. Decir que hai 2 médicos por unha moción de Vilalba Aberta é unha manipulación da realidade. Os médicos non viñeron porque o pedir a Vilalba Aberta nunha sesión plenaria. E saben por que o digo? Digo por do decreto 38/2022. Coñecen ese requeto. Eu non sei se a señora María Xosé Fernández, o señor Modesto Renda ou algún membro da Asamblea de Vilalba Aberta é a persoa titular da Consellería de Sanidade. O mellor non me enterei. Tampouco sei se estuveron na negociación da mesa sectorial e se despois estuveron no Consello da Xunta deliberando para aprobar este acordo que foi publicado no Diario Oficial de Galicia con 106 plazas con carácter urxente e extraordinario para a colocación de estos médicos por un sistema de concurso. É tal a necesidade que hai que se pixo un sistema de concurso, nin siquiera en oposición. O propio decreto fala de aprobar de modo inmediato a oferta de empleo público con 106 plazas. Sabe solo por que 106? Porque son as máximas que se nos deixa dende Madrid. Dice o Real Decreto, dice de maneira textual, con unha tramitación áxil. Ademais deso, ten un carácter anticipado, é un decreto que é parcial. Por que? Porque tamén se vai a respetar a oferta que se vai a publicar agora antes de que acabe o mes de decembro. É habitual, señores de Vilalba Aberta, que vostedes se columpien, pero atribuirse, elaborar un decreto e publicalo no DOGA, eso xa é pasarse de freada. Miren, sobre o tema de pediatría, pedímoslle, eu particularmente como sanitaria que traballa no centro de saúde, pídolle eu personalmente, insisto, que retiren da moción o termo vergoña, porque vergoña é o que a min me produce ler isto, e queremos entender que foi un erro de redacción. En relación á competencia e formación das miñas compañeiras, primeiro teñen que saber cales son os requisitos que se exixen para traballar nesas plazas de pediatría no centro de saúde en Galicia, o sea, en Vilalba, non só en Vilalba, en Galicia, en España, en Europa. E despois de lelo, veñen aquí e piden disculpas. Mire, vostedes cando presentaron esta moción, que a presentaron en setembro, foi porque se fixeron eco dun desagradable acontecemento que ocorreu nas redes sociales de Vilalba, no estercoleiro, mellor dito, das redes sociales de Vilalba. Sí, o que ocorreu coa precisamente unha das médicas que ocupa unha desas plazas. En donde ven a sangue, ali van como sanguijuelas. E dando por verídico, polo tanto, as inxurias e as calumnias vertidas nas redes sociales. Ademais dos desprecios e insultos que vexo que nesta moción vostedes non condenan. Non é a primeira vez que lles pido tanto o Grupo Socialista como o Grupo de Vilalba Aberta que condenen ese tipo de actitudes nas redes sociales e nunca o fixeron. Esta é a marca de Vilalba Aberta, a traxicomedia e demagoxia, e inda que é lexítimo o uso partidista deste tipo de noticias, pero ollo, aderezado cunha perigosa falta de coñecemento.
A política, ademais de vir motivado, hai que vir formado e informado. E nosotros, desde este grupo, queremos amosar o noso apoio á dita doutora e condeamos os insultos, desprecios e vexacións que se verten libre e impunemente sobre os sanitarios do Centro de Saúde. Esas mesmas que, repito, falta o primeiro día que tanto Vilalba Berta como o PSOE condenen. E no caso do Grupo Socialista, señora Caldesa, mirando para vostede, olvídase nese caso de nós que fomos todos compañeiros. Asociación Española de Pediatras de Atención Primaria. Penso que non son do PP, verdad? Ou van ser estos do PP tamén. Dicen, existe, digo textualmente, un déficit de pediatras en atención primaria y una previsión de que este déficit aumente. Las autoridades sanitarias tienen que hacer un esfuerzo en la formación MIR, tienen que aumentar el número de plazas. Non era a primeira vez que lles decimos a Vilalba Berta que voten a favor de que se aumente o número de plazas MIR, porque aumentando o número de plazas teremos máis pediatras. Falan de centralizar os servicios de pediatría e aumentar a formación en primaria, porque esos pediatras non van polo centro de saúde, non se forman no centro de saúde, sino que a súa formación é basicamente hospitalaria. Gustaría que me dixesen, porque vostedes aquí na moción falan de rigor, seriedade e datos. Ese rigor, esa seriedade que non teñen precisamente nos datos que aportan. Sabe cantos incrementaron as plazas de pediatría en España dende o 2020-21? Saben cantas son? 54. 54 pediatras para toda España. E ustedes pensan que isto non, isto é un tema de recortes, 54 pediatras. Como se soluciona? Aumentando as plazas para que se formen máis pediatras. O mismo pasa cos médicos de familia. En relación tamén á formación, tamén quero dicirlles que estas médicas de familia teñen 6 anos de carreira, pasan unha oposición vía MIR que non é precisamente doada, 4 anos de especialidade, incluído a rotación hospitalaria, e teñen o máster en puericultura, que son 2 anos dun máster presencial en Madrid, con rotación íntegra no servicio de pediatría hospitalaria durante un ano. Penso que 12 anos de formación merecense un respeto e que non se lle chame vergoña. En relación ao transporte, falan vostedes da responsabilidade das administracións. Sabe cal é a responsabilidade da administración galega? Sabe canto supón no gasto total do transporte escolar, pero de toda España? O galego, o 22%. Eso é o que costa, esos son os datos. E así como se ten que vir aos plenos con datos. O transporte é gratuito para todo o alumnado, 120 millóns por ano. 80.285 alumnos e 774 centros, incluindo tamén 394 alumnos de educación especial. Falan do rural, de que o Partido Popular abandona o rural. Galicia, en ensino, o ensino rural en Galicia é sinal de identidade. Esa é a Galicia. Eso é Galicia en España. O 93% dos concellos, sí, pero mire, escoiteme un momentiño, o 93% dos concellos de Galicia teñen centro de infantil e de primaria. Sabe canto é a media en España? Sabe, a poderíame dicir? Estou segura de que non, o 55%. E ademais, en Galicia invírtese máis no ensino rural que no ensino urbano. E ademais diso, Galicia é a terceira comunidade de España onde se invirte máis precisamente en política educativa, 6.000 euros ano por neno. As paradas para a primaria e secundaria cambian, en algún casos, porque cambian os contratos das empresas. E, ademais, as reservas de plaza asignadas cada ano varían entre curso a curso, motivo polo que se teñen que facer axustes nas rutas ou na capacidade dos autobuses. De todas maneiras, estánse a atender todas as solicitudes, tanto de rutas como de paradas, como de peticións no transporte compartido. As solicitudes, algunha delas que foi denegada, foi debidamente xustificada por razóns obxectivas como non ter dereito ao transporte público. Poño un exemplo, vivir a menos de 2 kilómetros dun centro educativo. Tamén falan na moción de que piden no punto primeiro, sí, xa acabei, que se inste previo, o sea, buscan un contacto, no, previo contacto, posterior análisis conxunto cos diferentes AMPAs. Mire, as empresas concesionarias de transporte teñen un contacto directo cos responsables dos centros escolares e teñen tamén coa Xunta de Galicia para darlle unha resposta alxi a calquera das incidencias. Por lo tanto, o que están pedindo xa existe, non tería sentido pedir algo que xa existe. Nada, xa ten. Ben, grazas, señora alcaldesa. Eu vou a empezar a miña intervención pedíndolle ao señor Renda que, igual que el lle poñía antes
a señora alcaldesa unha situación hipotética. Imagine, señor Renda, que pensaría vostede de calquera concelleiro da corporación dos que estamos aquí, sexa do Partido Popular, do Partido Socialista, ou imagínese outro concelleiro de Vilalba Aberta que non fose vostede, que fose á radio a inventar cousas sobre un compañeiro de corporación que sabe que non son verdade. Vostede que lle di á señora alcaldesa que seña valente e que o mire á cara, míreme vostede a min á cara, e sexa valente e pídame disculpas e diga públicamente que minteu sobre min na radio. Esa é a nova forma de facer política de Vilalba Aberta. Esa é a nova forma de facer política que representa o señor Modesto Renda. Eu quero que me conteste, porque me parece moi grave mentir, pero sobre todo pareceme moito máis grave que nin nos días posteriores que foi á radio, nin no tempo que levamos de sesión plenaria, foi quen o señor Renda de admitir o seu erro e de rectificar. Eso, señor Renda, pareceme grave. E tamén, creo que esta mesma moción, nos mesmos termos que atrae hoxe aquí, que xa retirou a segunda das mocións que presentou, creo recordar con anterioridade que xa se debateron exactamente os mesmos acordos por este pleno. Tal é así que dende o Concello xa nos puxamos en contacto cos distintos centros de ensino de Vilalba e tamén coas distintas AMPAs e xa foi remitida á Consellería a solicitude dunha familia, en concreto da parroquia de Noche, que tiña un problema coa súa parada, que foi a única incidencia que nos fixeron saber desde os distintos centros. Que sepa, señor Renda, que xa lle foi comunicado á Consellería, xa estivemos dende entón en contacto con esta familia, que lle foi denegada a súa petición, que presentou un recurso e que este ano volveu a iniciar ese mesmo procedimento. Neste caso, para a información da señora Fernández, non é unha nena ou neno que viva a menos de 2 kilómetros do centro de ensino, senón que é un caso de unha parada que está ubicada nun sitio onde xa non hai nenos e o que piden estas familias é que se achegue a donde eles viven. Despois, claro, asistimos a unha intervención da señora Agustina Fernández que máis que unha concelleira do Partido Popular en Vilalba parece que estamos falando coa delegada da Xunta en Vilalba, porque fíxonos toda unha retaíla de alabanzas hacia a Xunta de Galicia, hacia a súa política de sanidade, de educación, etcétera, etcétera. Entón, como representante da Xunta no Concello de Vilalba, que máis ben debería ser a señora Sandra Vázquez, pero bueno, a calquera das dúas me vale que me respondan si saben exactamente, como teñen tantos datos, cal é a cifra de inversión da Xunta de Galicia nos orzamentos do 2023 para o Concello de Vilalba. E non me vale que me den a cifra dos servicios que presta, porque só faltaba que deixe de prestar servicios no Concello de Vilalba. Eu quero que me den a data exacta da inversión da Xunta de Galicia no Concello de Vilalba. Despois, sobre a cuestión que plantea o señor Renda relativa ao centro de saúde, pois está claro, o Partido Socialista presentamos xa iniciativas neste pleno, iniciativas no Parlamento de Galicia, e creo que é unha cuestión que preocupa a todos os veciños e veciñas de Vilalba e por extensión de todo Galicia a situación da sanidade pública. Facía gala a señora Agustina Fernández de que se cubriran 2 novas prazas. Pódeme contestar, señora Fernández, eses médicos que días veñen a pasar consulta? Veñen todos ou veñen solo algúns? Eu creo que, non podemos facernos moitas esperanzas cando a xerente do Sergas, ao día de tomar posesión, xa nos anticipou a todos os galegos e galegas pois que nos olvidásemos de que iba a haber un pediatra en cada centro de saúde. Eu quero desde aquí trasladar o noso respeto ás profesionais que están traballando na unidade de pediatría do centro de saúde e que fan un traballo, eu creo que moi bo, non é nada personal contra elas, pero sí que é verdade que non existen profesionais da pediatría e que esta situación pode ter moitas causas, como di a señora Fernández, pero unha realidade é que moitos destes pediatras e moitos dos médicos de familia se perderon por a política de persoal que durante moitos anos leva facendo o Sergas. Eu creo que un pouco insistir neso, creo que esta proposta de Vilalba Aberta está moi ben que todos poñamos no debate
a necesidade de mellorar as políticas de sanidade, pero traer a este pleno tras pleno, a mesma iniciativa, pois tamén dá conta de que ao mellor xa se lles esgotaron as ideas. Despois, voulle volver a explicar ao señor Modesto Renda por terceira, pois non sei, por ao mellor 16ª ou 17ª vez nas sesións plenarias, o informe do señor secretario relativo ao que é unha moción política e o que non o é. Cando vostede presenta unha iniciativa que é competencia doutro órgano do Concello que non é o pleno, ten que facer un rogo, porque se un órgano que non é competente toma un acordo sobre unha materia que non lle corresponde, ese acordo é nulo de pleno dereito. Por eso vostede, cando ten que interpelar a calquera outro órgano do Concello, ten que presentar un rogo. E, señora Fernández, non se trata de derivar as únicas mocións que se poden presentar, nin o único que se pode debater aquí é relativo á Xunta de Galicia. Pode estar vostede tranquilo, na orde do día de hoxe figuran 38 asuntos, e no que vai hasta agora foronse debatindo un a un todos, e tivo vostede oportunidade de participar no debate. Eu creo que das iniciativas que se presentan non poden culpabilizar tamén o equipo de goberno. Se Vilalba Aberta presenta unha iniciativa interpelando a Xunta, non é culpa deste equipo de goberno, nin temos unha censura, nin influenciamos a Vilalba Aberta para que presente esta iniciativa. Cada un é libre de presentar as iniciativas que queira. E despois, sin máis esas preguntas que lle trasladei á señora Fernández, que me gustaría que me respostase canto inviste a Xunta de Galicia en Vilalba no ano 2023, que me diga que votou a señora Sandra Vázquez no debate dos orzamentos, e que me diga tamén que días veñen a prestar servicio ao Centro de Saúde de Villalba eses dous profesionais que vostede acaba de facer gala de que se incrementaron. Nada máis. Ben, por partes. Comezando polo final, a señora Rouco creo que veu a este pleno falar do seu libro. É o seu libro, é importante, señora Rouco, pero neste caso non tanto como os recortes no centro de saúde. Se vostede quere debatir comigo na radio, estou encantado de debatir con vostede de todos e cada un dos temas. Insisto, agora non estamos na radio, agora estamos nunha sesión plenaria, e como antes lle dixen, estamos tratando un tema serio que entendo que... Señora Veleiro, é chamala a orden, non? Sí, vale. Despois, punto número 1. Señora Fernández, eu sabe que lle teño moito aprezo, máis alá das diferenzas ideolóxicas, pero tiñolle que decir tamén con todo o respeto que hoxe recordoume aquela parlamentaria socialista asturiana, Adriana Lastra, que se traía as respostas preparadas da casa, e despois, claro, a cousa non iba polas latitudes polas que tiña que ir. Creo que vostede ten a capacidade de sobra para poder aquí debatir en base ao que se está dicindo, e non lle fai falta traer, entendo eu, nada preparado da casa, porque se me meteu aí nun totum revolutum de datos, algúns tiñan que ver, pouquiños, pero algúns tiñan que ver co que se falaba, pero outros eu creo que excedían un pouquiño xa o marco do debate. Entonces, insisto, dentro do respeto, señora Fernández, yo digo, se non lle tuvera aprezo non yo diría. Despois, en segundo termo, falou vostede, entendo eu que falou diso, porque tampouco descoñezo o tema, de que se deron por redes sociais insultos por parte da veciñanza de Vilalba, non? A unha ou varias sanitarias. Descoñezo absolutamente ese suceso, teño que dicir sinceramente, no caso de que así fora, como voceiro de Vilalba Aberta, vostede pediu que condenáramos. Non é que o condene, é que o condeno taxantemente todo insulto a calquera facultativo, non só do noso centro de saúde, senón de todos os centros de saúde do país e do Estado. E con isto enlazo co seguinte. Creo que yo dixo algunha vez a señora Fernández, nós non estamos en contra dos sanitarios, todo o contrario, absolutamente todo o contrario. Vostede utiliza unha cousa que fai tamén moito a señora Veleiro para cos traballadores municipais, parapétanse nos sanitarios para non falar do fondo da cuestión. A señora Veleiro parapétase na figura dun traballador municipal, como é o secretario, que non está aquí para facer política, está aquí para emitir os seus informes. A señora Veleiro parapétase, e o mesmo fai vostede cos sanitarios. En terceiro termo, eu creo que usted tamén é fundamental
Nós non censuramos nin a Xunta por ser do PP, nin a alcaldesa por ser do PSOE. Nós censuramos, insisto, como partido político que se configurou para defender os intereses de Vilalba, os agravios para a cabeciñanza de Vilalba. E tan agravio é recortar servizos no noso centro de saúde como non dar pasos adiante para ampliar o polígono industrial. Para nós están no mesmo plazo que a Xunta seña do PP e o Concello do PSOE, como vostede comprenderá, danos un pouquiño igual. Creo que o demostramos e neste senso creo que nós non nos casamos con ninguén. E por último, falou vostede de datos, eu simplemente un par deles. Sí, rigor, seriedade de datos, porque entendo que aquí está todo inventado. Dende Vilalba Aberta somos claros, entendemos que o investimento actual en atención primaria non pode ser máis baixo que o do ano 2020, antes da pandemia, 2 millóns, e corríxeme se me equivoco, de euros menos, nin tampouco é bo que estemos, rebato señora Veleiro, á cola de todo o Estado, tan só un 12% do orzamento, máis de 2 puntos menos que a media do Estado. Falamos de atención primaria, que falamos de atención primaria, é lonxe do 25%, nin máis nin menos, que aconsellan todos os estudos. Non pode ser, estes datos tradúcense en recortes que afectan aos nosos veciños e veciñas e compre, insisto, unidade política a nivel municipal para revertelos. Mais nada, moitas grazas. Empezar co señor Modesto Renda. Mire, o mesmo aprecio lle teño eu, así que non me compare con a Diana Lastre, compáreme con outra política socialista que hai nas ademais moi boas. A próxima vez con outra comparación. Mire, sí que me preparo os temas, e me preparo moito, porque me gusta estar informada e saber do que estou a falar. No tema da sanidade, pois necesito quizás menos preparación porque traballo nela directamente, pero así é todo. Sobre os datos que aporto dos orzamentos que se acaban incluso de aprobar hoxe, pois o normal é que os traia preparados e que fai ademais uso de dos para expoñelos aos veciños. Eu non digo en contra dos sanitarios, non digo de maneira así dun xeito como baladí. Mire, é que os sanitarios do Centro de Saúde leeron esta moción, entonces coñecen precisamente o decreto e saben que esta oferta de empleo pública fíxose moito antes da moción de Vilalba Aberta. Entonces, a Consellería de Sanidade o que quere é solucionar o problema. E, de feito, que fixo? Un concurso, nin siquiera oposición. E o concurso abeuse para toda España, para que viñeran médicos de toda España ou de fora de España, porque conocemos e somos coñecedores da necesidade. Hai un problema que é que a reposición dos médicos. Por qué? Porque non hai suficientes plazas MIR. Entonces, o único que queremos é que se aumenten o número de plazas MIR. Señora Marta Rouco, explique vostede tamén porque en 4 veces consecutivas votaron en contra de que se amplíen esas plazas, si tanto lle preocupan o tema dos médicos. En relación aos datos que dan vostedes, esos datos non son correctos. Esos 2 millóns de euros xa yo expliquei na esa moción da que estamos falando no pleno ese, precisamente. Entonces, se ve o vídeo do pleno, pode volver a ver a explicación. A ver que non me olvide de ningunha das preguntas da señora Marta Rouco. Días que veñen as médicas. Mire, voulle explicar unha cousa. Hai unha médica que por un problema grave de enfermedade ten unha reducción de xornada. É un dereito dos traballadores. Vale? Por iso mesmo non ven todos os días, senón que ven 3 días. A outra médica ven en xornada completa. O médico que se foi precisamente no turno da malla, os 15 días de irse, está cuberto por unha interina. Están cubertas as plazas, así que non faiga demagoxia. Fala de un pediatra que non nos fagamos ilusións de ter pediatras nos centros de saúde. Insisto, vostedes con 54 médicos pediatras que deixan formar dende Madrid, do Ministerio de Educación, cree que se vai arreglar o problema? Por que non traballamos todos xuntos e votamos todos a favor e remamos todos a favor? E despois venme aquí vostede a falar de orzamentos da Xunta de Galicia cando vostede está cos orzamentos do Partido Popular. Fai falta ter cara, señora Marta Rouco, por non decir que aquí usted dixo que se podía falar, aquí non se puido falar este pleno, porque eu fixen unha intervención na que a señora alcaldesa me interrumpiu porque estaba a falar do outro tema. Cando usted empezou agora a falar con o señor Modesto Renda, de que estaban a falar? De que estaban a falar? Aquí o que se ven a falar é a interpelar a Xunta de Galicia. Mire se son importantes os presupostos da Xunta de Galicia, que precisamente vostede venme a preguntar por eles. E voulle dar os datos. 2022, a Xunta de Galicia... Non, que vou dar os datos que lle interesan a señora Marta Rouco, penso que lle interesan. O mellor non quere oíles. Máis de 10 millóns de euros no 2022, máis de 4 millóns de euros, sin contar sanidade, política social e educación no 2000 para o 2023 e outros 5 millóns máis. Outra vez de novo, máis de 10 millóns de euros. Sobre a pregunta que lle fixo a señora Sandra Vaz,
Vázquez, mire, non se acabou o trámite orzamentario, polo tanto non lle podo responder a algo que se está a debater. Cando se acaba de debater xa llo explicamos. Bueno, eu creo que xa que falaron aquí pois de moitos voceiros e demais, eu creo que neste sentido o señor Renda debería aprender vostede bastante da señora Fernández, que efectivamente é unha persoa que teño que dicir que sempre prepara os temas e que sempre pois se toma a molestia de ter un coñecemento sobre do que está a falar, cousa que non podemos decir do señor Renda. Coñece vostede o término ultracrepidiano, señor Renda? Pois é que ese término eu creo que está acuñado pensando en vostede. O primeiro día que lín un artigo sobre eso, lembroume a vostede. Creo que debería reflexionar un pouco sobre eso. Falando do meu libro tamén falan vostedes na radio e xa lles dixen tamén cal é a miña contestación para eso. Eu creo que non é necesario que eu escriba ningún libro. Hai moitos libros moi bons que xa están escritos. O que deberíamos facer de vez en cando é informarnos e ler eses libros. Respecto do incremento das plazas MIR e de todo o problema da sanidade que refire a señora Fernández, bueno, eu creo que vostede sabe perfectamente que este problema non ven dende o último goberno do Partido Socialista e sabe vostede perfectamente que antes gobernou o señor Rajoy e sabe vostede perfectamente de onde deriva este problema e sabe vostede perfectamente cantos anos leva o goberno da Xunta, cantos contratos lle facían a cada un dos médicos que acababan pois marchando a outro sitio e daqueles polvos estos lodos. Así que, pois, bueno, nada máis simplemente decir que como xa fixemos noutras ocasións neste pleno, como xa votamos a favor desta mesma moción que nos mesmos términos exactamente foi aprobada por este pleno, como xa fixemos os deberes e volveremos a facer de poñernos en contacto cos centros educativos e tamén coas AMPAs para ver a problemática das paradas de autobús, pois o noso voto vai a ser favorable. Pois, estando rematado, antes de pasar a votación, unhas pequenas puntualizacións por alusións persoais. Señora Fernández, non a interrumpín porque estuvera a falar de temas que se salían, senón para aclarar, xa dixen que había sido, digamos, un erro meu por non aclarar como era a presentación en ese caso do que quería propoñer da proposta e que despois se votaría a posibilidade da comparecencia. Aclareino, pero dinlle máis tempo precisamente por esa interrupción. Respecto ao seu comentario que como profesional sanitaria con exercicio no Centro de Saúde de Vilalba, total respeto polos meus compañeiros, polo seu traballo. Levo 40 anos 41 xa en Vilalba, dos cuales 38 estuven exercendo no Centro de Saúde de Vilalba, 4 deles como xefe de servicio. Coñezo perfectamente a problemática que hai, efectivamente, de falta de personal e demais. O meu apoio sempre con todos os compañeiros e compañeiras. En canto ao señor Renda, tamén aclararlle que non me parapeto detrás da persoa do señor secretario. O señor secretario, por favor, non lle falten o respeto, é o asesor xurídico para o Concello. Calquera dos membros da corporación pode lle pedir asesoría. E, por suposto, a alcaldesa, que non é especialmente coñecedora das normas, pois tamén lle pide a súa asesoría. Entonces, creo que en ningún momento leímos se deu lectura aos acordos. Antes de proceder á votación, pois, señor secretario, se fai lectura dos acordos. Bueno, o sentido da proposta de Vilalba Aberta é doble. Por unha parte, que o Concello de Vilalba, previo contacto e posterior análise conxunta coas diferentes AMPAs organizadas ao longo do termo municipal, inste a Xunta de Galiza a incrementar a dotación das paradas de transporte escolar nas parroquias, así como que o Concello de Vilalba inste a Consellería de Sanidade a cubrir con especialistas na materia os 2 cupos de pediatría no Centro de Saúde de Vilalba, así como reverter tamén o desmantelamento das atencións especializadas de oftalmología e reumatoloxía. Vamos a votación. Votos a favor de esta moción.
Votos en contra. Queda aprobada cos votos a favor de Vilalba Berta e do Grupo Socialista e cos votos en contra do Partido Popular, do Grupo do Partido Popular. Seguinte punto da orde do día, punto número 15, moción política de Vilalba Berta sobre a proposta de declaración institucional do Pleno do Concello de Vilalba en apoio ao exalcalde de Sada, Benito Portela, e en contra do transfugismo nas institucións. Entonces, como casi vamos a darlle a palabra un pouco, como fixemos antes nas solicitudes de comparecencia, xustifique por que fai esta proposta. Estamos falando dunha declaración institucional. Sí, despois responderei. Ou se acordan por unanimidade. Ou se non hai unanimidade. Señor Bamonde, primeiro damolle a palabra ao propoñente e evidentemente ese argumento ímolo compartir. Bueno, nos entendemos que como Naide aportou nada, entendemos que sí se acepta a proposta. Entendémoslo así. Cando aparece como moción, tampouco sabes moi ben como tratalo, non? Porque nos presentamos como proposta de declaración institucional, mentras que no punto aparece como moción política sobre proposta. Entonces, non sabemos se temos que ler a... De que, non sei. Se ten que aceptar ou non aceptar? Antes, cando falamos da proposta de declaración institucional que presentou o Partido Popular, engadía no propio rexistro en sede electrónica que se tratase entre todos os grupos políticos. Vilalba Berta introduxo unha proposta de declaración institucional, como acabo de decir, sin intentar poñerse en contacto para consensualo. Por tanto, como antes insinuaba ou comentaba o compañeiro do Partido Popular, efectivamente non podemos aceptarlo porque non foi tratado nin consensuado unha declaración institucional, como dixemos antes, ten que ser aprobada por unanimidade de todos os grupos. Dende logo, o Grupo Socialista vai a votar en contra porque non foi tratado nin consensuado para que se convertira realmente en unha declaración institucional. E porque, ademais, entendemos que é unha tipo de declaración, unha proposta que é unha inxerencia en outro concello, en unhas determinacións, outra corporación que toma unhas decisións. Creemos que non procede en ningún caso o debate desde o Concello de Vilalba, digamos, interferindo nas decisións que se tomaron en outro concello. E como boa galega, devolvolle a pregunta, señor Renda, señora Fernández. Gustaríades a vostedes que no Concello X, non vou a poñer ningún nombre, se fixera unha proposta de unha declaración institucional por algunha decisión que houbéramos tomado no Concello de Vilalba? Ao noso grupo, desde logo, non nos houbera gustado. Entendo que a Vilalba Berta, pois posiblemente tampouco. Nos nesa proposta tratamos de condenar o transfugismo, que expoño que estaremos todos de acordo que non hai nada máis
antidemocrático que o transfuguismo. E iso nos afecta non ao Concello de Sada, pode afectar a calquer concello. Entonces, é unha condena ao transfuguismo. Non sei se é porque está implicado o Partido Socialista mellor, ou o Partido Popular, pero tamén hai unha candidatura parecida a nosa, a Alternativa dos Veciños. Quero decir que en este caso estaríamos todos representados aí, de alguma maneira. E condenar o transfuguismo, simplemente eso. E darlle o apoio a un alcalde que foi electo nas urnas, donde falou a cidadanía. Simplemente eso, é ben sinxelo. Bueno, quero recordarlle someramente que hai un pacto antitransfuguismo do ano 1998, entonces creo que non é unha capacidade do Concello de Vilalba. Pasamos a votar esta proposta, porque ten que constar que votamos a favor ou non. Entón, votos a favor de a proposta de declaración institucional, votos en contra, abstencións. Perdón. De ser nunca sometida nin a debate nin a votación. Si se quere someter a debate e a votación, terá que vir polos cauces legales e aí estamos dispostos a falar o que proceda, pero presentada como declaración institucional sobra toda referencia se non hai unanimidade dos grupos municipales. En acta esa declaración, que non participan na votación, pedimos a votación precisamente se estamos de acordo que se admitira como proposta institucional e xa explicamos por qué. Non, está cerrado o capítulo. Punto número 16, ratificacións da perdón, que está mal redactado na convocatoria do orde do día. Fago neste momento un chamamento a que se algunha das forzas políticas quere presentar algunha moción de urxencia. Bueno, pois tal como teñen coñecemento a través do rexistro do Concello e tamén coñecemento a Corporación Municipal, registramos pola vía de urxencia dúas mocións e un rogo, as cales lle traslado para que forme parte da orde do día desta sesión plenaria debido á importancia que estes asuntos repercuten no noso municipio. As propias iniciativas... Sí, as propias iniciativas... Perfecto. A urxencia ben motivada pola necesidade de coñecer en sesión plenaria as actuacións e previsións do equipo goberno municipal Villalbés no que respecta ás prioridades na planificación. Non sei cal é a primeira para vos. Eu estou neste momento moción para a posta en marcha de iniciativas de impulso económico para pequenos autónomos, comerciantes e hosteleiros, e decía que a urxencia ben motivada pola necesidade de coñecer en sesión plenaria as actuacións e previsións do equipo de goberno municipal Villalbés no que respecta as prioridades na planificación das iniciativas de impulso económico para garantir a viabilidade e o crecemento económico do noso, neste caso do Concello de Vilalba. Creemos que de carácter urxente ter que atender estas necesidades ás portas do Nadal e máis nada. Solicitando o voto favorable, por suposto. Ben, eu creo que no fondo o que estamos ver a través desta forma de presentar unha moción de urxencia do Partido Popular é un intento de desvirtuar o informe que coñecen perfectamente da Secretaría do Concello no que se di que o que é unha moción, o que é un rogo e o que é unha pregunta. Esta urxencia que acaba de xustificar a señora Sandra Vázquez poderíase presentar perfectamente en forma de pregunta, e que a pregunta fose cales son as prioridades ou cales son as medidas de impulso económico que vai a tomar o Concello de Vilalba, e perfectamente poderíaselle responder nesta sesión plenaria. O que están buscando, en certo modo, é a través da figura de presentar as mocións de urxencia, tentar salvar
ou boicotear a convocatoria da orde do día do pleno, que é unha facultade da alcaldía. Por elo, o noso voto vai a ser en contra. Procedemos á votación de urxencia. Perdón. E nos imos votar a favor da urxencia. Ben, pois procedemos a votar a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada a urxencia cos votos a favor do Grupo Popular e de Vilalba Berta. Entón, pasamos ao debate da moción. Bueno, moitas gracias, señora alcaldesa. Mire, o que estamos a ver nesta sesión plenaria é o que está ocorrendo o mesmo, exactamente o mesmo que na anterior sesión plenaria. Un bozal, basicamente, á oposición, autoritarismo. Bueno, mire, se presentamos moción, reconvirten a vostedes en rogo. Se presentamos comparecencia, adían para o mes de xuño falar de asuntos que a vostedes lles molestan, as verdades, as fotos, as reclamacións, bueno, molestelles todo. Dice vostede, dice a señora Rouco, que boicoteamos a alcaldía. Bueno, mire, vostedes tápanse, basicamente, no informe do secretario que interpretan, como vostedes van perfectamente, interpretan os que lles convén. É dicir, cando lles vai ben, interpretan o informe de secretaría, e cando non lles ven tan ben como a ordenanza que se aprobou recentemente, a iso non lle fan moito caso. Mire, pois tan mecanismo legal presentalas por urxencia como acabamos de facer. Mecanismo tan legal como o de vostedes, de adiar unha comparecencia para o mes de xaneiro. Primeiro, xa entrando un poquinho máis no tema, porque eu creo que lles debería dar bastante importancia aos nosos comerciantes, aos nosos teleiros, e, desde logo, a todos estes pequenos autónomos que están a vivir no noso concello. Porque a pandemia da COVID pasará a historia mundial non só por provocar unha das maiores crisis sanitarias mundiais que tivo graves repercusións económicas, senón por provocar unha parálise a nivel mundial. E agora, que xa críamos que volvíamos á normalidade, vivimos nun contexto marcado por unha complicada situación xeopolítica e unha inflación máis persistente que do agardado, que obriga, por suposto, as administracións públicas a estar á altura da cidadanía. Unha das necesidades dos veciños e precisamente para facer estes altos custes da electricidade e do gas e das materias primas é, por suposto, da cesta básica da compra. Os pequenos autónomos, os comerciantes, os hosteleiros sufren día tras día os altos custes da enerxía, das materias primas e a maiores sofren a baixada das súas ventas. Os pequenos autónomos xa de por sí en constante evolución agora acelera ese cambio ata un novo entorno moito máis minoritario. Eses cambios sociais e económicos afectan a grandes e pequenos, pero algúns modelos de negocio son moitísimo máis resistentes que outros. E, dende logo, o pequeno comercio, os autónomos e os hosteleiros vilalveses non son axenos a esta realidade e sofren por el unha gran baixada nas ventas dos seus produtos, ao que se suma un incremento de custes como consecuencia dos custes enerxéticos. E máis que nunca, señora alcaldesa, as administracións deben actuar de maneira áxil e eficiente nun dos momentos máis sensibles para este sector clave, por suposto, no noso municipio. Por iso solicitamos algo tan obvio que creo que, cumplindo a forma legal que lle queiran vostedes dar, nosotros só instamos ao Concello de Vilalba, se queren poñer o equipo de goberno, a aposta en marcha das iniciativas de impulso económico que vostedes ocupen oportunos para pequenos autónomos, comerciantes e hosteleiros, e xa dicimos cunha partida económica axeitada porque, basicamente, vostedes coñecerán moitísimo mellor cal é o estado de saúde das contas deste Concello. E co obxecto, moi simple, dinamizar e reactivar dito sector en Vilalba e revisar as actuacións tamén que ten o equipo de goberno e afecta negativamente, perxudica aos vilalveses. Mire, os datos, non os digo eu, os datos son perfectamente visibles e reflexan o que están a sufrir moitos pequenos autónomos do noso Concello. Reduciron as súas ventas no último ano un 30%, un 35%,
un 40% de reducción das súas ventas, un 25%, un 20%, un 50%, deberían escoitar un pouquiño máis aos comerciantes e acordarse do tecido comercial, do tecido hosteleiro. Estamos a un día da campaña do Black Friday, cando sempre este Concello tiña unha colaboración cos comerciantes. Non sei se tiveron tempo a poder reunirse con eles. Estamos a menos de 15 días para celebrar as festas do Nadal, cando este Concello, o equipo de goberno, colaboraba intensamente cos seus comerciantes. Miren, máis de que lles doia, eu creo que están no momento de poder actuar. Creo que chegan un pouquiño tarde, pero esta moción simplemente dá un aviso para que vostedes se poñan as pilas, para que poñan en marcha as iniciativas que estimen oportunas, sempre en contacto cos comerciantes, con todos os comerciantes, con todos os hoteleiros, con todos aqueles pequenos autónomos que máis o necesitan, para intentar animar un pouquiño máis este Nadal. Máis nada, moitas gracias. Sí. Bueno, é evidente que, perdón, que hai que impulsar económicamente a pequenos autónomos, comerciantes, hosteleiros. É unha situación que están vivindo en estes momentos que é dura. Os elevados costes de enerxía, o aumento xeneralizado dos prezos, axudado polo menor poder adquisitivo das familias, que tamén están a sufrir ese aumento de prezos cobrando os mesmos salarios, supón un verdadeiro frenazo, evidentemente, nas ventas. Temos que ter en conta que este tipo de negocios constitúen un dos principais motores para dinamizar a economía do noso concello, pero a maiores xeran emprego. Dende o concello existen múltiples maneiras de axudar a dinamizar a economía dos pequenos autónomos, comerciantes e hosteleiros. Quizás a primeira e máis importante sexa a comunicación e coordinación entre concello e comerciantes, hosteleiros e autónomos, xa que isto facilita calquera iniciativa que se queira poñer en marcha. Dende Vilalba Berta gustaríanos saber se teñen previsto a posta en marcha de algunha iniciativa e se é así, que partida económica teñen prevista para este fin. Nada máis. Señora Sandra Vázquez, enterouse vostede hoxe deste problema dos hosteleiros e dos comerciantes. O día que tiña que vostede presentar as mocións para a Comisión de Asuntos do Pleno non o sabía, enterouse xustamente hoxe. Vaya, non puido presentar a moción en tempo e forma porque xustamente hoxe se enterou. Bueno, eu creo que isto di moito de un pouco do que eu decía ao principio. Realmente isto non se trata dunha moción de urxencia, senón dunha forma que está utilizando o Partido Popular para tratar de usurpar competencias ou tomar acordos sobre asuntos que non son competencia do Pleno. Isto pásalles tamén a vostedes en Madrid e pásalles en todos os sitios á dereita. Teñen esa extraña concepción de que as cousas non funcionan se a dereita non goberna e que o poder e a democracia teñen que estar dirixidos por a dereita e senón non funcionan. Estamos vendo día tras día pois como a dereita intenta apropiarse das institucións e boicotear a propia democracia. Bueno, eu creo que todos os que estamos hoxe aquí sentados estamos de acordo en que, obviamente, pois o Concello, na medida das súas posibilidades, pois ten que intentar dinamizar e axudar o pequeno comercio e a hostelería. E iso, pois, somos conscientes e estamos traballando nunha campaña de Nadal que ten algún elemento novedoso e potente que para o Concello supón un desembolso económico importante, pero que creemos que vai a ser, pois, un polo de atracción de xente e que pode beneficiar seguramente a hostelería e seguramente tamén o comercio en Vilalba. A parte deso, pois vanse a facer outras iniciativas como as que se veñen facendo todos os anos. É verdade tamén que, claro, todo isto que vostedes relatan do incremento de prezos e demais, pois tamén afecta ao Concello. E mire por donde a Xunta de Galicia ven de decidir conxelar
e a participación nos tributos do Estado que van a ter os concellos e, por tanto, un concello como o noso vai haber conxelados eses ingresos e, por tanto, cando falamos de que o concello ten que facer cousas a maiores, tamén temos que ser conscientes de que se non temos os recursos, a única forma de facelo é deixando de prestar outros servicios. En ese sentido, creo que todos debemos ser moi conscientes, e eu repito moitas veces, e non me canso por repetilo unha vez máis, de que no Concello de Vilalba temos un problema importante co servicio de axuda no fogar. Prestamos moitas horas, en concreto 14.000 horas mensuais, a un prezo que é bastante elevado, e a participación da Xunta neste financiamento é cando menos deficiente en comparación do que outras comunidades autónomas aportan. Sí, señora Agustina Fernández, que lle gusta moito a vostede mirar os datos, mire os datos de financiación do SAF en comunidades como a Comunidade Valenciana, Murcia ou Andalucía, e sorprenderíase vostede da aportación que fai a comunidade autónoma para este servicio. Non pasa o mesmo, desgraciadamente, en Galicia, e se quere pode falar con concellos da súa cor política que teñen exactamente o mesmo problema que ten Vilalba. E como isto podería nombrarlles outros moitos servicios. Por tanto, non somos un concello rico, non podemos ou non estamos en situación de facer enormes desembolsos, e o que lles traslado é o compromiso, porque xa está, e poden o ver vostedes nas xuntas de goberno, etcétera, da programación cultural que se vai a levar a cabo, ademais de outra programación lúdica e unha campaña de comercio, como vimos facendo nos últimos anos, para intentar que tanto o comercio e a hostelería da nosa vila teñan un pouco máis de movimento nesas datas que, afortunadamente, para eles xa son datas normalmente boas. Bueno, señora Rouco, discúlpeme, pero di vostede que decía ao inicio da súa intervención que nos habíamos enterado de que había un problema en Vilalba coa baixada das ventas nos comercios, e que nos habíamos enterado no día de hoxe. Non. Xa fai tempo que nos temos enterado, que non se enteran son vostedes. Mire, hai mecanismos legais para que nosotros presentemos esta moción por urxencia, porque vostedes están continuamente, empezaron a facer na sesión plenaria pasada, e siguen vostedes poñéndolle bozal á oposición. Se non traemos por vía de urxencia esta moción, non se pode nin debatir nin votar, porque vostedes intentan calar continuamente os grupos da oposición, porque o que están é o que basicamente se dignan cada vez que presentamos mocións. Eu vimos, eu pode ver a cidadanía, 2 comparecencias adíanse para o mes de xaneiro. Eso é transparencia. Fala vostede da democracia. Sí, claro, democracia, por suposto. Vostedes teñen 8 concelleiros, pero non teñen a maioría absoluta. E teñen que negociar, pero non saben negociar. Pero é que non negocian nin tan siquiera cos comerciantes, por favor. Cando se pensan reunir con eles para falar da campaña de Nadal? O 24 de Navidad? Daquela, supoño que non lles fará moita falta. Pero claro, dice vostede que o orzamento, entendémolo perfectamente, é finito, ten unha cantidade diseñada. Home, pero deixen de gastar en gastos superfluos, que non veñen moito ao caso. Podemos falar do parque acuático, 1 millón de euros. Tiñan vostedes 4 millóns de euros de remanente que creo que os teñen literalmente, perdonen pola palabra, fulminado. Fala vostede, quere falar de datos? Mire, falamos de datos. Fala vostede do servicio de axuda ao fogar, sí. Dígalle a todos os vilalveses que o 70% da financiación do servicio do fogar o paga a Xunta de Galicia, esa que tanto vostede denota. E voulle dar máis datos, porque fala vostede do Goberno do Estado. Home, pois, a ver se ten vostede máis contacto vía rápida a Madrid, e fala con Pedro Sánchez a ver se dese 50% que está obligado por lei a darlle ás comunidades autónomas para todas as políticas sociais se digna a dar. Eso, basicamente. E dice vostede tamén, fala vostede de que nada, que vai haber unha campaña de Navidad brutal. Esperémolo. De verdade que sí que o esperemos. Pero tamén teñan en conta algúns de outros, sobre todo estas queixas pasan se se fala cos comerciantes, se se fala con moita da cidadanía. Mire, realizar a obra da Rúa da Pravia nestes momentos, nestes intres, ás portas das compras da Mideñas, cando os comercios
e cando fan o maior incremento das súas ventas está a ocasionar moitísimos problemas á hora de que os cidadáns acudan a cada un dos negocios. Deberían buscar unha mellor alternativa para iniciar esas obras, porque hai moitísimas queixas. Ou igual, que tamén non vamos a expoñer nos diferentes rogos, e tampouco me quero adiantar, de buscar alternativas para os pasos para aquelas persoas con mobilidade reducida. E diga vostede, campañas comerciais para fomentar o comercio, esperemos que non señan os simples cartéis que hai na entrada do pobo de comprar en Vilalba, porque non sirven con eso. Hai que facer iniciativas de impulso económico para reactivar o comercio vilalbés. Esperemos que se dignen e que se fagan, sobre todo, o contacto cos comerciantes, cos hosteleiros, cos pequenos autónomos que o están a pasar realmente mal. Quedan menos de 15 días para a campaña de Nadal. E vostedes non teñen nin o primeiro contacto con naide. Básicamente, a nosa moción era moi simple. Instar o Concello de Vilalba a posta en marcha de iniciativas de impulso económico para pequenos autónomos, comerciantes, hosteleiros, cunha partida económica axeitada ás circunstancias actuais. Entendemos que son complicadas, pero creo que en momentos difíciles as administracións locais deben estar á altura. O obxecto é moi simple: dinamizar e reactivar o sector económicos de Vilalba. E, por suposto, revisen as actuacións. Están a ser moi perxudicais para moitos negocios. Mais nada, moitas gracias. Ben, dende Vilalba Aberta nos interesa este tema porque a veces creo que estamos en campaña electoral e os debates se salen un pouco do que nos debería de centrar a todos, que son os veciños de Vilalba. Entón, a mí o que me interesa realmente é que nos explica un pouco en que vai consistir a campaña de Nadal, se teñen previsto, pois non sei, facer uns bonos, colocar Papá Noeles pola rúa, non sei, o que decidan, e a maiores saber que partida económica van a investir en esta campaña, porque estamos ás portas dela. Nada máis. Mire, como comprenderán, tanto o Partido Popular como Vilalba Aberta, non é que eu non lles queira dicir as accións que se van a facer, pero é que este goberno ten programada unha presentación das actividades a semana que ven, teñen vostedes á súa disposición todas as actas das xuntas de goberno que se as revisaran poderían ver, porque xa están aprobados todos os gastos que se van a facer e poderían coñecer de primeira man as iniciativas que se van a poñer en marcha. Vanme permitir pois que respete os tempos e a programación que temos pensado. En todo caso, na semana vindeira, pois serán vostedes partícipes do traballo que se leva feito e saberán perfectamente pois as iniciativas que se van a poñer en marcha. Bueno, decía a señora Sandra Vázquez que pouco menos que non nos enteramos de nada. Bueno, pois eu tamén creo, señora Sandra Vázquez, que presentar por urxencia unha moción de algo que parece que se enterou hoxe e donde nin siquiera dice nada do que quere facer, porque cal é a súa proposta? Que nos reunamos cos comerciantes? É simplemente esa a proposta, porque instar ao Concello de Vilalba a posta en marcha de iniciativas de impulso económico para pequenos autónomos, comerciantes e hostaleiros, cunha partida económica axeitada ás circunstancias actuais co obxecto de dinamizar e reactivar dito sector e revisar as actuacións que ten o equipo de goberno e que afectan negativamente e prexudican aos vilalbeses, pois iso facémolo sin que vostede nos presente ninguna iniciativa. Facémolo todos os días e quero dicir, fanse moitas actuacións. O que me gustaría saber é que con esa autoridade coa que me fala, se me pode nombrar en sucesivas intervencións unha sola campaña que puxese en marcha o Partido Popular cando gobernaba para dinamizar o noso comercio. Nada máis, o noso voto pois vai a ser favorable porque é algo que xa estamos facendo, que xa íbamos a facer e que seguiremos facendo con independencia deste acordo. Sin embargo, bueno, tamén ten que saber vostede que este documento podería ser perfectamente unha pregunta ou un rogo. Pois unha vez
expostas todas as posturas, pasamos a votar este punto desta moción do Partido Popular. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, punto número 18, moción política do Partido Popular sobre a pasividade do goberno local coa ampliación do polígono Sete Pontes de Vilalba e coa parálisis do Peixón. Si, tamén de urxencia, teñen que xustificar a urxencia desta. Bueno, pois vamos a proceder exactamente a xustificar a urxencia, que non nos enteramos no día de hoxe, señora Rouco, pero ben motivada pola necesidade de coñecer en sesión plenaria a información e os trámites realizados polo Goberno Socialista Vilalbés no que respecta o instrumento do Plan Xeral de Ordenación Municipal e no que respecta aos trámites sobre a ampliación do polígono Sete Pontes de Vilalba. Nós vamos votar favorablemente a urxencia, máis alá de que se trate dunha iniciativa que concorda bastante ca que nosotros antes defendemos. Ben, pois, si antes decía a señora Rouco que non estaba xustificada a urxencia, esta moción podíase presentar con carácter normal, posto que o Partido Popular non presentou ningunha moción polo trámite normal. A Comisión de Asuntos do Pleno foi o luns, tiveron tempo, non me diga que tamén descubriron hoxe, para traerlo de urxencia, a parálisis do desenvolvemento e da aprobación do Peixón. Vamos a votar en contra da urxencia, como non pode ser de outra maneira. Como xa manifestaron o voto a favor das outras formacións, evidentemente pasaremos despois o debate, pero realmente reconsideren para posteriores sesións plenarias de presentalo pola vía normal de moción. É que realmente calquera que nos este vendo ou escoitando pois entenderá que urxente non é. É importante, pero hai que facer as cousas polos trámites, polo cauce normal. Votación de a urxencia desta moción. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada a urxencia cos votos a favor do Grupo do Partido Popular e de Vilalba Berta. Partido Popular. Bueno, pois moitas gracias, señora alcaldesa. Mire, señora Rouco, o cauce legal é tan importante, o cauce legal, pola vía de urxencia que vostedes as súas comparecencias as adíen para a sesión plenaria do próximo mes. É tan legal unha cousa como a seguinte. Dice vostede que isto non é urxente. Bueno, pois se non é urxente, pero é importante, se lle gusta chamar a vostede que sexa importante, chamámoslle como queira vostede. A mí é exactamente igual, pero que levamos na pasividade co que ten que ver coa ampliación do polígono e co Plan Xeral de Ordenación Municipal anos. Pero miren, sí, que hai moi... Sí, non sei se quere falar o señor Fernández. Vale. Non sei se ao mellor quere falar, se quere falar, calo eu e fale vostede. O polígono Sete Pontes de Vilalba nace a finais dos anos 80 co obxectivo de agrupar unha serie de actividades industriais que están relacionadas e teñen a súa disposición servizos para o desenvolvemento da súa actividade. Na actualidade, o polígono está formado por máis de 200 empresas que dan emprego a persoas do municipio vilalbés, pero tamén a toda a comarca da Terra Chá. A presencia de pequenas e medianas empresas familiares no municipio complementouse coa chegada de empresas foráneas. Paseniño a paseniño, o polígono foi medrando con cada vez máis empresas que se instalaban no noso polígono por varias cuestións importantes e que eu creo que debemos coincidir. Un polígono situado estratexicamente e tamén con moi boas comunicacións. E aquí coincidiremos todos que falar de investimento é falar de creación de emprego e da dinamización da nosa economía que repercute en sectores importantes como o comercial na nosa vila.
A necesidade de ampliación é latente, por elo o Concello de Vilalba levaba anos estudando e traballando para a realización dunha nova ampliación. A creación de 300.000 metros cadrados de solo industrial resolvería dita necesidade e conseguiría, por suposto, a captación de novas empresas e a ampliación de outras xa existentes. Logo de que o anterior equipo de goberno do Partido Popular dese pasos nese sentido, creemos que para o actual equipo de goberno tamén é un reto importante e creemos que se debe dar pasos canto antes. Sen embargo, señora Abeleiro, creíamos que en xuño había un compromiso deste Parlamento, deste sesión plenaria. Disculpen, equivócase quen fala, non? 5 acordos aprobados por unanimidade que teñen que ver co pulmón económico da nosa vila. 6 acordos, dos que 5 teñen o apoio das 3 forzas que representamos neste Concello. O primeiro deles era iniciar o expediente das ventas das parcelas en canto sexa legalmente posible do plan de sectorización de Entre Pinares. 5 meses despois, nin noticias. O segundo punto era rematar o expediente de ampliación do polígono coa modificación das normas subsidiarias para a creación de solo industrial, aprobado por unanimidade, sin noticias. A adhesión ao programa Concello Doing Business para o fomento da implantación e fixación de empresas no noso municipio, aprobado por unanimidade. Moi ben, estaba vostede atento, sen noticias. Moi ben. Cuarto punto, a ver se o sabe vostede, que a alcaldesa do Concello de Vilalba proceda á inmediata convocatoria da Comisión Informativa de Desenvolvemento Local, Emprego, Comercio e Turismo, figurando na orde do día as seguintes propostas: a posibilidade de pôr en marcha un programa de bonificacións fiscais para a contratación a pequena e mediana empresa. A ver se o sabe vostede. Non o sabe vostede. Claro, é que aquí votaron vostedes en contra. Igual por eso se esquezou. E o quinto punto, debelles facer moitísimas gracias un tema tan importante que vostedes é que non teñen respeto absolutamente por naide, nin por nada. Así de claro. Vostede pode se rir, pode chorar. O turno de palabra está correspóndelle á señora Vázquez. Por favor, sean respetuosos cos compañeiros. E respetemos os turnos de palabra. Perdón, non. O quinto punto é aprobar un plan de señalización viaria que contemple por unha banda as marcas viarias na calzada e por outras sinais verticais para unha mellor visualización e evitar accidentes no polígono Sete Pontes de Vilala. Aprobado por unanimidade. E o sexto, fai 5 meses desta aprobación de puntos, iniciaron a limpeza nas beirarrúas, bacheo nas vías de comunicación, desbroce nas zonas que se encontran en pésimo estado, limpeza na rede de alcantarillado e instalar o sistema de amarre nos contenedores do lixo, ditas actuacións no polígono industrial Sete Pontes. Un acordo aprobado por unanimidade. Mire, esta é unha das fotos quitadas esta mañá. Esta mañá. 5 meses despois, señora Abeleiro, non foron capaces nin de desbrozar. Nin de desbrozar. Nin de desbrozar. Básicamente. O Grupo Municipal leva preguntando en diferentes sesións plenarias ao equipo de goberno sobre a situación na que se encontra a ampliación do polígono, xa que non vimos ningún avance nestes últimos 3 anos. Simplemente anuncios. O 5 de xullo vostede anunciaba que poría á venta 6 parcelas de propiedade municipal. Volveu, en marzo do 2022, a volver a facer o anuncio. E cando traemos a debate dito asunto, vostedes dicen que non están, que hai algún problema legal. Para que o anunciaron? A maiores observamos como día tras día o polígono atópase en peor estado e vostedes seguen sen facer absolutamente nada. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos que se deben dar pasos en positivo e creendo que había un acordo plenario aprobado, había un compromiso por parte desta corporación. Creemos que segue totalmente sin pasos adiante. Vilalba necesita artellar un modelo de futuro. Ese futuro pasa indiscutiblemente por unha banda, unha normativa a través da aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal.
Que leva moito, que sabemos que ten moito traballo por detrás, por suposto, que se leva anos traballando nel, por suposto, pero tamén creemos que no pasado marzo do 2021 o Grupo Municipal lograba que se aprobase e que se iniciase a través da Comisión de Urbanismo para avaliar tal situación urbanística e a planificación para o desenvolvemento do Plan Xeral. Desa convocatoria que se fixo o 11 de maio do 2021 non se volveu a facer outra reunión. Simplemente creemos que o instrumento do Plan Xeral de Ordenación Municipal debe levar anos de traballo, parte do Partido Popular, e non vamos a decir que se tiña que aprobar de inmediato, pero creemos que unha única reunión do 11 de maio de 2021, home, despois dun ano e pico, creo que deberían vostedes dar resposta a estas necesidades. E, se vostedes cualifican que isto non é urxente para traer, cualifiquen vostedes como queiran. Mais nada. Ben, como antes dicía, entendendo que a proposta do Partido Popular vai na liña da nosa, engadir pouquiñas cousas, simplemente reafirmarme no relativo á comisión. Foi unha proposta de Vilalba Aberta, non só nesta legislatura, gobernando o Partido Socialista, creo que se lembrará a señora Beleiro cando estaba na oposición e Vilalba Aberta xa trouxo a pleno, interpelando ao goberno do señor Bamonde a necesidade de crear unha comisión específica que controlara a redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal. E dicían, dende a bancada do Partido Popular, preguntábanse por que o señor Fernández se rí diante desta situación. E teño que volver a poñer o mesmo exemplo que puxen ca alcaldesa. Non é culpa do señor Fernández. O señor Fernández di o que di, e rise, e tomase isto a cachondeo, porque o señor Fernández ten como se dice en Román Paladino, o buche asegurado. Pero hai moitos veciños e veciñas, señor Fernández, estou falando eu, ten vostede o buche asegurado, volvo a dicilo, digo 5 veces se quere, 7, 8, 19, o que seña, señor Fernández, ten vostede o buche asegurado. Eso non é nin malo nin bon, é unha constatación. Pode dicir que eu tamén o teño, non é malo nin bon. Algo faríamos ben, algo faríamos mal, ten vostede o buche asegurado, perfecto. Pero hai veciños e veciñas, como antes dicía, que non o teñen. Hai veciños e veciñas que están en paro, e hai veciños e veciñas que tendo un traballo fixo, ao mellor teñen 1, 2, 3, 4 fillos que están en paro na casa. E as contas non dan. As contas non dan porque hai inflación, porque os custos de enerxía subiron e porque isto se está poñendo francamente difícil para a clase traballadora. En base a isto, que pode facer unha corporación municipal? En base a isto, que pode facer un concello? Pois, como mínimo, non poñer paus nas rodas para o asentamento de novas empresas no seu termo municipal. Pero é que non só iso, é que eu antes trouxe unha colación, unha cuestión que a nós nos trasladaron, é que en base tamén ao que di o asociacionismo empresarial deste concello está a pasar nos últimos anos, que son empresas que están aquí asentadas no noso concello que teñen marxe evidente para medrar, ou seña, o que significa que teñen marxe evidente para absorber máis postos de traballo e que se teñen que marchar a polígonos de concellos da contorna. Insisto, e debería sonroxarnos, dixeno antes e volvo a dicilo agora, polígonos como o polígono de Moimenta. Moimenta non é ni tan sequera un concello, unha parte do concello de Cospeito. Agora, un polígono na Feira do Monte, pequeniño, sí, pero están sendo ali empresas, polígono da Pastoriza, polígono das Pontes, que é un concello máis grande. Quero dicir que se nos están indo empresas e con elas están saindo postos de traballo. E no que ten que ver co Peixón é que houve ata un debate. Houve ata un debate organizado polos amigos e veciños do Instituto de Estudos Cheiregos en base a que esta xente do asociacionismo cultural, nin máis nin menos, consideraba que era unha absoluta vergoña que este tema, un tema fundamental para o futuro do noso concello, non se puxera en riba da mesa no día a día da política municipal. E o señor Fernández, que tamén se ríe agora e lle fai todo moita gracia, o señor Fernández estaba aquí, deste lado, comigo, na bancada da oposición, cando botaba lume pola boca ao señor Bamonde e ao señor Criado dicindo parálise, parálise co Peixón, vostedes non fan nada, e, como diría o filósofo señor Fernández, vou reproducir unhas palabras que vostede pronunciou nesta sesión plenaria, como era aquilo da chupandera. Pois exatamente o mismo. Imagínate que lle digo agora a vostede o da chupandera. É o que decía vostede, a ganar a chupandera. Pois agora vostede gana a chupandera e o Peixón está exactamente no mesmo punto. Non sei se no da chupandera ou no outro, pero no mesmo punto que o deixou o PP. E, polo tanto, un puntillo de seriedade, un puntillo de explicacións. Insisto, señora Beleiro, é lexítimo que vostede perciba un salario público. É lexítimo porque é a alcaldesa, maior, menor, peor ou igual co doutros concellos, pero
vostede, como mínimo, debería ter a sensibilidade para con aqueles veciños que non o perciben e para con aqueles veciños que están nunha situación económica difícil. Vostede pode facer algo? Pois vostede non pode parar a guerra nin a invasión de Ucrania, pois vostede non pode parar a inflación, pero vostede ao mellor pode botar unha man no asentamento de empresas e na xeración de postos de traballo. Creo que é evidente, creo que é sentido común. A señora Rouco dirá que son un demagogo, que son un pouco menos, que non sei, busquei antes no dicionario, señora Rouco, o termo que xa non me acordo, bueno, viña a ser un equivalente de burro, por se buscan o termo, ven a ser un equivalente de burro, que é un animal moi noble, polo tanto gusta má comparativa. Pero, máis alá diso, entendo que debemos centrar o tema, entendo que o goberno debe dar explicacións en base a unha dobre parálise, a parálise que ten que ver coa falta de chan industrial e a parálise que ten que ver cos non avances, cos cero avances nunha ferramenta fundamental para o futuro do noso concello como é o Peixón. Non, para só unha, porque me fixo mencións. Demostrou moitas veces e a cobardía que ten é que nin tan siquiera que as difamacións que fixo unha compañeira é tan cobarde que nin se atreve a pedirlle perdón. Eso é, pero usted me parece que vai nas ter que pedir. E respecto a que tal, algúns traballamos máis de 30 e pico anos tendo empresas, por desgracia ou sorte seguimos tendo, é cousa que vostede, evidentemente, o que viñera a chupandera. Bueno, para dar resposta na intervención que corresponde ao noso grupo co tema desta moción. A ver, xa non vamos a discutir máis co carácter de urxencia, porque queda demostrado que evidentemente é un tema que ven como a propia voceira do Partido Popular, tamén o voceiro de Vilalba Berta, ese recoñecemento de que ven de moitos anos atrás. Por tanto, debatir agora que si nestes 3 anos e medio que levamos no goberno o Grupo Socialista temos que resolver trámites tan complexos como é o desenvolvemento do Plan Xeral de Ordenación Municipal, eu creo que todo o mundo sabe que leva moito tempo e ademais atopámonos algunhas trabas a maiores, como era que había que regularizar unha situación administrativo legal en canto a, por un lado, o que era o tema da auga no propio polígono, mentras non se fixera a solución deses problemas que veñan da legislatura anterior, pois non se podía tampouco desenvolver ningún dos expedientes. En canto ao plan de poñer as parcelas cedidas ao Concello do plan de sectorización da empresa entre Pinares, é certo que dixemos que de forma inmediata, pero é que descoñecíamos en aquel momento que había un problema legal que logo nos chegou de forma que era imposible tomar ningunha decisión porque non tiñamos a capacidade para poder desenvolver nada, posto que a posesión desas parcelas non era de Entre Pinares cando accedeu a titularidade o Concello. Efectivamente, puxémonos a traballar este grupo de goberno en minoría e que non facemos nada e que somos ineficaces para resolver o máis axiña posible ese punto que era de gran trascendencia para o propio Concello. Está resolto, afortunadamente, e xa iniciados o expediente para poder sacar a subasta esas 6 parcelas do plan de sectorización de Entre Pinares. Todo este tipo de información poden ustedes solicitarla e vaiselles facilitar, non faltaría máis. En canto a actuacións no propio polígono, que a Xunta de Galicia efectivamente tanto invertiu e tantos cartos deixou aí
para todos o Concello de Vilalba, que poideran asentarse empresas, desde logo, desde o equipo de goberno, a nosa maior desexo é que eso se poida levar adiante, pero en actuacións creo recordar que a propia Xunta de Galicia denegou por 3 veces as subvencións que pedimos para ter actuacións como arranxos dos viais no propio polígono e algunha outra petición. Bueno, somos conscientes de que é un trámite que vai a levar moito tempo, sobre todo o tema do desenvolvemento do peixón. Queixanse ambos grupos da oposición que non se fixo ningunha reunión da Comisión de Seguimento. Fixose unha este ano, o outro día recordaban na propia Comisión de Urbanismo unha, a inicial. Foi a finales... No, fixose outra. De todas maneiras, estamos traballando no desenvolvemento. Ainda tuvemos unha reunión o responsable da empresa que está a desenvolver o peixón. En breves datas pasarános unhas modificacións que foron indicadas por o propio curso do desenvolvemento destes trámites e convocaremos unha reunión para ese punto de avance. Creemos que en próximas datas. Hai unha pregunta, ademais, íbamos a dar esta resposta que preguntaban precisamente estos termos. Estamos a traballar nesa situación, encontramos EIVAs tanto para o propio polígono como para esas parcelas específicas do plan de sectorización de Entrepinares. Os maiores, digamos, tropezos, obstáculos están solucionados e agora trátase de seguir traballando. Terán os grupos de oposición puntual información en canto se poida ir avanzando. En canto ao representante Vilalba Berta, que fala en varias ocasións, ella escoitei que perdimos que se estableceran 30 empresas. Desde logo, se teñen coñecemento de algunha empresa en concreto que teña interés, pois nada, póñanse en contacto co equipo de goberno, que intentaremos chegar aos máximos acordos. Nada máis. Pensaba decir na segunda intervención ou se quería aclarar algo, pero sí, manifestamos tal como está o acordo, non temos, que realmente que estamos en ese camiño de procurar solventar eses problemas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Beleiro, volve vostede coa vía de urxencia. Eu, se quere, facemos o seguinte. O próximo luns, previo ao pleno do mes de xaneiro, sí, señora Rouco, o luns previo ao pleno de xaneiro, chámoa, xa me dice vostede que cuestións quere que lle pregunte este grupo municipal do Partido Popular, porque tamén lle molesta que as presentemos por vía de urxencia. E despois falame vostede que non me aclarou absolutamente nada, o mellor eu non vou decir nada, pero que pasos deron para que esas parcelas se sigan os trámites legales? Se me pode indicar algo máis? Por que non inician o expediente do programa do InBusiness? Non me deu ninguna aclaración. Por que seguen sen desbrozar? Impide a Xunta de Galicia limpiar e desbrozar? Porque 5 meses despois, home, eu creo que tivo tempo suficiente, de verdade. Fala vostede da reunión de Comisión de Urbanismo para informar sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Foi o 11 de maio de 2021. Un ano e medio levamos sin convocar dita comisión. Despois de facer reiteradamente preguntas o grupo municipal do Partido Popular en numerosas ocasións nas comisións de urbanismo pertinentes sin contestación por parte do equipo de goberno. Non lle estamos a decir que remate o Plan Xeral de Ordenación Municipal, simplemente lle estamos dicindo que informe aos grupos da oposición
porque leva 4 anos de goberno, 4 anos de parálise no plan xeral e na ampliación do polígono, señora alcaldesa. Eu creo que unha moción que presentamos moi simple para convocar a reunir con carácter de urxencia a Comisión de Urbanismo para avaliar e analizar a situación, a información e os trámites dirixidos á aprobación do mesmo, ao igual que cumprir co acordo plenario aprobado cun apoio unánime o 9 de xuño de 2022 de maneira urxente para avanzar no desenvolvemento da ampliación do polígono industrial Sete Pontes. Creo que o compromiso xa se fixo o 9 de xuño e simplemente estamos a pedir que se cumpra. máis nada. Sí, moi rápido, dúas cuestións. A primeira, señora Veleiro, no relativo aos datos que poñemos en riba da mesa son datos da Asociación de Empresarios da Sete Pontes. En segundo termo, simplemente, a modo de pregunta para que vostede me responda. Entendo que en base a todo o que dixo no relativo ás 6 parcelas recepcionadas polo Concello para uso industrial dentro do plan de sectorización de Entre Pinares, asumen vostedes, pois, por decirlo de algún xeito, a súa irresponsabilidade á hora de subir as redes o que subiron toda vez que agora pasou o que pasou en termos legais. Entendo que vostedes asumen como mínimo esa responsabilidade. E por último, e para cerrar, non sei se me quere responder agora. Ben, empezo por o último. Primeiro, xa dixemos que íbamos a votar a favor, por tanto, bueno, creo, pero voulle respostar, señor Renda, o tema das parcelas de Entre Pinares. Había unha sentenza donde implicaba a empresa Entre Pinares, que era a que cedía, que non era titular do solo, pero non da posesión do solo. E, por tanto, mentre non se resolveu o tema xudicial, nos non podíamos practicar ningún tipo de actuación sobre esas parcelas, porque entonces sí que estaríamos cometendo, vamos, unha auténtica ilegalidade. Só unha cuestión de orden, simplemente. Xa están os trámites realizados desas 6 parcelas? Legalmente xa teñen todo rematado? Vale. Xa está. Vale. Pero xa están legalmente ben. Vale. Era esa a cuestión. Vale. Sí, bueno. Bueno, pois pasamos a votación desta moción. Votos a favor? Pois aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao capítulo de rogos. Entonces, para axilizar, en vez de facer como outras, como anteriormente, como entendemos que os rogos tamén se poden debatir, pero lóxicamente o que vamos a dar é que cada un dos puntos o partido que o presenta o rogo o presente e damos resposta, porque evidentemente os rogos sí que non se votan. Creo que coa parte resolutiva, señor secretario, é suficiente ou é necesaria unha exposición de motivos? Vale. O Concello de Vilalba instar o Concello de Vilalba a iniciar o expediente para proxectar a traída de auga na parroquia de Lanzós e comezar os traballos futuros para as parroquias de Román e Carballido. Sí. O tema de Lanzós vaise virar porque hai que mirar como está o tema da auga. Recibimos estes días un escrito e, bueno, hai que mirar todo onde se pode conectar, como se pode facer, e outro hai que ir pouco a pouco. É imposible facer todos os investimentos á vez, pero outro vamos a mirar, se digo, pediron Vilate, Ferreira e outros, por lo tanto vamos a mirar o que se pode facer, Rogo do Partido Popular relativo á hora da planificación das obras municipais.
Instala o Concello de Vilalba a mellorar a planificación das obras municipais e instalar as medidas oportunas para a circulación de persoas con mobilidade reducida e así evitar os prexuizos que xera os cidadáns. Bueno, penso que o Concello de Vilalba o que pode facer é o seguinte: isto de dicir unha planificación das obras, pois iso xa hai uns directores de obras e vai en todos os proxectos. Repito que falas da accesibilidade, está consultado, as plataformas que se puxeron cumplen absolutamente todos os requisitos e así os digo que miredes o plan de prevención que aparece no proxectos en todos. Todas as planificacións aparecen perfectamente, pero hai director de obra, coordinación de obra e servicio de prevención. Hai as tres cousas, cousa que antes non sei se se facía ou non, pero ahora sí. Punto número 21, rogo do Partido Popular relativo aos continuos asolagamentos na Rúa das Pedreiras. Bueno, pois unha obra executada polo Concello, financiada a gran parte pola Xunta de Galicia con máis de 193.000 euros, instamos ao Concello de Vilalba a revisar a obra da Rúa das Pedreiras, xa que se producen asolagamentos na propia rúa sen que as arquetas realicen a súa correcta función. Bueno, dicir que neste caso non é certo, o único que se pon un vídeo do Partido Popular onde corre dunha tromba de auga, e aí leva, lóxicamente, ten que correr a auga para baixo, porque ten unha costa, e hai as zonas de pavicéspede, e hai as zonas de recollas de auga, e ningún veciño dixo absolutamente nada. Só o vídeo que colgachedes, que realmente dá esta da pena, eu cando lle consultei aos técnicos ríense de todo iso. No, este volos? Rogo do Partido Popular relativo a incluir investimento económico para a mellora de servicios e infraestructuras nas parroquias de Belesar, Boizán, Mourense, Noche, Oleiros, Sancovades e Eixo. Señora alcaldesa, se entramos a debate, entramos todos. Vale. Instamos ao Concello de Vilalba que inclúa unha partida económica para a mellora dos servicios e infraestructuras ás parroquias de Belesar, Boizán, Mourense, Noche, Oleiros, Sancovades e Eixo, cumprindo así o principio de equidade e non deixar desamparada ninguna parroquia, en consecuencia, a ningún veciño deste Concello. Sí. Pensar se vai aprobar o LUS a obra de Penarredonda e máis de Lén. Respecto a Boizán, sí que é certo o que decides, non hai feito nada. Mourense, pois só se fixeron 4 actuacións no barrio dos Cairo, en Casanova, na zona da Iglesia, é dicir, se fixeron 4 pistas esta última temporada. En Noche tamén é certo que estades dicindo. En Oleiros abañáronse 2, e todo o barrio da Gadín, que é o barrio máis importante que hai en Oleiros, está totalmente feito. En Sancovades se fixeron todos os accesos que hai tamén novos de entrada por a carreteira de Lugo, e a de Soixo tamén te de razón, hai que dicir a cuestión. Punto 23. Rogo ao Partido Popular relativo ao recorte da subvención nominativa a unha institución social, a Fundación Hospital Asilo de Vilalba. Bueno, pois fai escasas semanas o Partido Socialista presentaba a sesión plenaria un reparto de subvencións nominativas sen previa comunicación e sen consenso nin cos grupos políticos nin coas entidades beneficiarias. Instamos ao Concello de Vilalba a reunirse, informar e conveniar coa Fundación Hospital Asilo de Vilalba un novo acordo logo do recorte de 40.000 euros a unha institución social con un gran recoñecemento social e humano. Non é verdade que se recortaran 40.000 euros, xa se explicou que hai un convenio co Hospital Asilo por o que se convenianse 5 plazas na unidade terapéutica de Alzheimer, que o importe anual está en torno aos 60.000 euros e, ademais deso, no propio convenio recollíase outra aportación municipal de 30.000 euros. Por erro, na anualidade 2021, déronselle 50.000 euros cando lle corresponderían de acordo co convenio 30, e o que se fixo esta anualidade foi correxir ese desaxuste de 20.000 euros a maiores que percibiran a anualidade anterior. Rogo de Vilalba Berta, que procede dunha moción reconvertida en rogo en relación coa exención de ICIO para as obras de eficiencia enerxética e de eliminación de barreiras arquitectónicas.
limito-me a ler o acordo ou podo simplemente enunciala? Falamos dunha iniciativa que está pensada para axudarlle aos veciños a paliar a alza dos prezos coa exención do imposto sobre construcións, obras e instalacións, ao tempo que, se favorece o autoconsumo e se promoven as renovables. O que propoñemos, basicamente, é a modificación do artigo 1.4 da Ordenanza Fiscal número 4, reguladora do imposto, como antes dicía, sobre construcións, instalacións, obras e licenzas de primeira ocupación, modificada polo Pleno na súa sesión do 25 de maio de 2020 e que entrou en vigor o día seguinte na publicación do Boletín Oficial da provincia de Lugo, dando lugar á redacción que segue. Non estarán suxeitas ao imposto as obras dirixidas á instalación de equipos de produción de enerxías renovables e as dirixidas a reducir o consumo enerxético en vivendas e que quede acreditado na certificación enerxética, así como tamén as dirixidas á eliminación de barreiras arquitectónicas e de mellora da accesibilidade das vivendas. Facer constar que simplemente en aras tamén da transparencia de cara aos veciños que nos escoitan, que isto presentámoslo como moción, reconvertiuse como rogo e non vamos poder, nin nós nin os veciños, saber o que opina concretamente o equipo de goberno, tanto que non se vai pronunciar co seu voto. Unha mágoa, pero menos é nada, agardemos que a teñan en conta. Pois tomamos nota da petición, pero entendemos primeiro que sería preciso un estudio, ten que ter os informes preceptivos dos servicios económicos do Concello, entendemos que en todo caso sería máis oportuno por a vía dunha bonificación, xa que xa está prevista no artigo 103 da Lei de Facendas Locales, e creemos que as exencións están suxeitas á reserva de lei, como se recolle no artigo 12 da Lei Xeral Tributaria e como se recolle tamén na Constitución e no artigo 9 do texto refundido da Lei de Facendas Locales, pero en todo caso deberá estudiarse por os servicios xurídicos e económicos e unha vez teñamos este estudio poderemos pronunciarnos ao respecto. No pleno pasado, cando se produciu aquela reconversión de mocións en rogos, eu o que entendín é que as mocións reconvertidas en rogos, que non serían obxeto de votación, pero sí de debate. Eu entendo que o que está facendo ahora é o correcto, que o rogo que se debate entre quen o formula e o equipo de goberno. Pero entonces, señora Ruco, non pregunte porque nosotros presentamos a mocións de urxencia para exercer o dereito lexítimo que temos a que sexan debatidas. É a única vía que nos queda para escapar da censura que nos poñe. Pura e simplemente esa. A ver, non temos ningún problema se en este caso, como foi unha moción transformada en rogo, o propoñente quere que se debata, facémolo. O que pasa é que creo que está respostado. En este caso, o propoñente Vilalba Berta creo que estará de acordo co que acabamos de contestar, de respostar. A ver, é que unha cousa non quita da outra. Eu estou totalmente de acordo co que di o señor Bemonde. Outra cousa é que agora, son as 10:10, non me vou poñer non me vou poñer a estenderme moito na moción, pero vostede, tal como di o señor Bemonde, dixo que, salvo na votación, tería o mesmo tempo. Non vamos estendelo máis, pero vostede é o que dixo. O sea, pero, en fin, por axilidade, e unha vez que a señora Rouco lle acaba de dar as explicacións pertinentes, creo que estamos de acordo todos en que o que hai que facer é traballar para solucionar os problemas. Vale, grazas. A ver, en que punto vamos? Aquí. Punto número 25, rogo de Vilalba Berta, relativas demandas dos veciños da parroquia de Noche. Ben, tamén por ser áxil, aquí do que se trata é de facer constar, ou mellor dito, de trasladar ao pleno municipal as demandas que os veciños da parroquia de Noche nos trasladaron a través da Asociación Cultural e Recreativa Nausti.
O que propoñemos é que o Goberno dea cumprimento sobre todo aos seus compromisos cos veciños, porque todas e cada unha destas demandas son polo que eles nos trasladan compromisos nos máis dos casos adquiridos pola alcaldesa, e por citar algúns, falamos de ata 5 vías de titularidade municipal, a intersección da pista da Igrexa coa Estrada Xeral, a pista de Caspepito Rabilonga, cruce de Casa Fermín Escourido, Carraña Outeiro e cruce pista de Escourido. Ademais tamén, o que solicitamos é que se abran as tajeas na pista da Bouza. Entendemos que o Goberno está enterado. Aquí trátase de que a maquinaria pesada non siga a provocar danos nunhas pistas xa de por sí deterioradas coa apertura destas tajeas. Tamén propoñemos o arranxo do camiño de Zahorra do Outeiro para evitar tamén, na mesma liña do anterior, o deterioro destas pistas en base ao paso da maquinaria. Outra reivindicación da parroquia é pois a que ten que ver cunha promesa, polo que nos din, promesa da alcaldesa, sobre o financiamento por parte do Concello, é o que nos din, vostede, señora Veleiro, tamén nos deberá explicar algo a este respecto, da instalación de auga no cemiterio parroquial. Polo que nos din tamén, os veciños xa dispoñen dos permisos necesarios tanto do Bispado como de Patrimonio, e todo apunta tamén, insisto, polo que nos din, a que terán que ser eles os que se verán na obriga de correr cos gastos. Por último, e complementario, dende Vilalba Aberta comprometémonos con eles tamén a trasladar un par de melloras na parroquia máis aladas descritas, a impermeabilización e pintado exterior da casa escola e a mellora no mantemento das tullas do campo da igrexa. Xa nos di a señora Veleiro se está, ou mellor dito, ten coñecemento de todas estas reivindicacións. Non de todas, porque algunhas foron solicitudes feitas aos servicios de obras ou do Departamento de Servicios, perdón. Efectivamente, tomamos nota, témolo en consideración, ainda que tiñamos coñecemento de todas as peticións. Simplemente vou aclarar o tema o compromiso que está mal formulado tal como está expresado, posiblemente por descoñecemento, non porque sea mala fe, en canto á instalación de agua no cemiterio parroquial. O compromiso da alcaldesa foi casi desde o principio da legislatura que nos trasladaron que era unha necesidade dos veciños de ter agua, e o que lle dixemos, o Concello non pode facer nunha propiedade privada, nin se pode comprometer a facer un pozo, porque evidentemente pediríanos calquera veciño que tamén lle fixéramos na súa propiedade. O compromiso foi de que, unha vez que si conseguían todos os permisos pertinentes, que acometeran esa actuación de facer o pozo, sí que a través de unha subvención nominativa ou tal, pois aportaríamos unha colaboración unha vez que se fixeran os orzamentos. Evidentemente, por as razóns pedidas, quedou retrasada. De todas maneiras, presentaron aí un mes ou algo así a solicito de licencia, un mes e algo, pero detectouse que faltalles un permiso. Teñen o de a Igrexa e de Patrimonio, pero falta o máis importante en canto o tema de auga, que é o de Confederación Hidrográfica Miñosil. Folle requerido aproximadamente para 15 días polo Departamento de Urbanismo. Non sei se xo presentaron, se xo teñen. Creo que fai poucos días, non creo que o teñan. Continuarase co expediente en urbanismo, terán que acometer o gasto, en algún momento sí que a través dun convenio, dunha subvención, colaborarase en esa solución por ser unha necesidade dos veciños. Ben, o que pretendemos aquí é dar resposta a unha bella reivindicación da veciñanza que día a día sae camiñar bordeando o polígono pola coñecida como Estrada de Lanzós, unha estrada que, como estes veciños saben, ademais que con Lanzós conecta a céntrica rúa Cidade de Viveiro co polígono de Sete Pontes, e, cuxa concepción originaria representa o noso xuizo un verdadeiro
e perigo para os peóns. E a nosa proposta é simple e figura no acordo que o Concello de Vilalba inicia xestións e contactos necesarios diante da Deputación Provincial co fin de solicitar a materialización dunha beiravía paralela á LUP 6502 que conecte a Beirarrúa da Rúa Cidade de Viveiro co primeiro tramo da Beirarrúa do polígono de Sete Pontes. Tamén lembrar que isto trouxémolo a pleno na pasada legislatura con goberno do Partido Popular e agora queremos intentalo de novo con un goberno diferente, a ver se temos máis éxito. Ben, tomamos nota desa solicitude e, sendo recollemos esa aportación. Punto número 27, Rogo de Vilalba Berta, relativo á sustitución das pasarelas provisionais da Rúa da Pravia, dado que estas non permiten o paso ás cadeiras de rodas. Ben, esta tamén é simple, registramos esta solicitude co fin de garantir a correcta mobilidade dos veciños dependentes ou con mobilidade reducida durante o tempo que duren as obras na Rúa da Pravia e instamos ao Goberno a que, a súa vez, inste a empresa adxudicataria desta obra a sustituir os actuais pasos provisorios por outros máis anchos e adaptados baixo criterios de accesibilidade. Non o dicimos nós, lóxicamente, por fortuna ou non, ningún membro da Asamblea de Vilalba Berta é dependente, pero sí hai veciños que non lo trasladan e con eles mesmos contrastamos que estes pasos non permiten, en base á súa anchura, pois o paso de cadeiras de rodas. En ese sentido, pois, instar tamén a sensibilidade do Goberno, que entendo que non terá ningún problema en instar a empresa. Realmente isto xa foi respostado antes por o concelleiro, pero para incluir uns matices, as pasarelas son todas homologadas, aparte de cumplir con toda a normativa. É certo, unha cadeira de rodas de tamaño, digamos, normal, sí que pasa, pero sí que hai as de tamaño máis ancho que non cumplen, pero as obras teñen esos inconvenientes. Trátase de facilitar, inda que sea bordeando, pois o paso é unha rúa pequena, somos conscientes de que pode traer inconvenientes, pero, as obras non queda outro remedio que tratar de paliarlo da mellor maneira posible. Remataron o capítulo de rogos, pasamos ao capítulo de preguntas. Entonces, ahora para axilizar, facemos como sempre. O señor secretario vai lendo a pregunta e vamos respostando. As tienes. Se non te las paso. Con los títulos, nada más. Quen para Alejandro? Pregunta do Partido Popular en relación ao contrato de recollida de lixo e limpieza viaria. Primeira pregunta, cal é a situación na que se atopa o proceso de renovación do contrato do Servicio de Limpieza Viaria e Recollida de Lixo no Concello de Vilalba? E, punto número 2, ten previsto o equipo de goberno sacar a licitación dito contrato antes do remate deste ano 2022? Vou aclarar que xa vamos dar resposta a unha pregunta de Vilalba Berta que é exactamente igual, que creo que é o punto número 35. Entonces, a primeira parte, como se dixo en anteriores sesións plenarias, non é unha renovación de contrato, trátase dun novo proceso de licitación do Servicio de Recollida de Residuos Urbanos e Limpeza Viaria. A este respecto, aproveitamos para decirlles aos dos grupos da oposición que tanto os pregos de prescripcións técnicas como a memoria xustificativa están xa incluídos no expediente administrativo aos efectos oportunos. O segundo punto, que preguntaba se era posible este ano, de ser posible, sí. Seguinte pregunta, sobre a convocatoria da Comisión de Servicios Sociais para pôr en marcha o espacio para persoas maiores de Vilalba. A pregunta é que, despois da aprobación no pleno de xullo da iniciativa do Partido Popular para a creación do espacio para persoas maiores de Vilalba, que ten como obxectivo o impulso do envellecemento activo e enriquecedor dos maiores de Vilalba, cando teñen pensado convocar a Comisión de Servicios Sociais para empezar a traballar no devandito proxecto?
en vindeiras datas. Seguinte pregunta do Partido Popular sobre as festas de San Ramón e Santa María. Sendo o primeiro ano o que o Concello asume a realización das festas patronais e, polo tanto, o compromiso de dar as explicacións oportunas despois de crear a Comisión Antifraude, ten pensado dar as oportunas explicacións? Cando teñen pensado facelo e cal foi o gasto real das festas patronais? Ben, como xa dixemos no desenvolvemento do pleno, a Comisión Antifraude é unha comisión técnica onde non hai ninguna representación de ningún grupo político, tampouco do goberno, como ademais é o máis acaído. Si necesitan algunha información puntual, pois soliciten a documentación polas canles habituales. En canto ao gasto, en cifras aproximadas, un gasto total de 230.000 euros e a aportación do Concello 180.000 euros. En canto ao que se recaudou pola venda do libro, están todavía sin o mercadillo, barracas e demais ingresos están sin contabilizar especificamente. Poden solicitar tamén a documentación en canto tengamos para dar cifras exactas, non aproximadas. 180.000 euros. O resto, hasta 230, foron aportacións de promotores. Seguinte pregunta do Partido Popular, relativa ao Roraima máis vivo. Como é posible que afirmasen estar a estudar as diferentes opcións e propostas se aínda non se reuniron cos veciños nin responsables da Cruz Vermella? Están a barallar outra institución diferente á Cruz Vermella de Miralba? Espera, hai máis. En caso afirmativo, cales institucións ou empresas están a barallar e de onde teñen a súa sede? Se no último pleno ordinario a señora alcaldesa afirmou, en palabras textuais, o programa iniciarase nos meses posteriores á celebración dese pleno, estando a menos dun mes que acaba o ano, pode concretar mes e ano do inicio? No primeiro punto, reunirémonos no momento en que resulte oportuno, tendo en conta as datas en que estamos. Si estamos barallando distintas opcións, as institucións ou empresas coas que se está en contacto, pois informarase no seu momento, unha vez que se determine. Non podemos concretar agora mesmo a data de inicio, si o faremos o antes posible. Que son, en ese senso do antes posible, teñan en conta que estamos pechando a anualidade 2022 e todos vostedes son conscientes de que hai uns requerimentos de urxencias en canto ao peche administrativo e económico. Seguinte pregunta do Partido Popular en relación ao servicio de atención temperá. Poden explicar como é posible que despois de presumir no pasado pleno extraordinario a concelleira Maita Rouco de poñer en marcha o servicio de atención temperá leve 2 semanas en terapeuta ocupacional nin fisioterapeuta despois de ocorrer hai pouco o mesmo? Por que a nova empresa non cumpriu o compromiso de respectar as condicións prometidas coas traballadoras? A ver, respecto da primeira pregunta, sorprende que cando se fai unha defensa tan cerrada da dificultade que ten os Sergas para encontrar profesionais, non sexa consciente tamén o Partido Popular e a Xunta de Galicia da dificultade que teñen as unidades de atención temperá para atopar profesionais, posto que na orde que regula a subvención das unidades de atención temperá, o precio hora que se paga a cada un dos profesionais é inferior ao que cobra un profesional nos Sergas. Por tanto, no caso da fisioterapeuta que estaba na unidade de atención de temperá de Vilalba, Xermá de Guitiriz e o mesmo pasou coa terapeuta ocupacional, foron chamadas de listas de emprego dos Sergas e, por tanto, pois optaron por incorporarse a esas listas de
de emprego. Xa se atopou unha terapeuta ocupacional que empezará nos vindeiros días, non así coa fisioterapeuta, porque a empresa nos traslada pois a dificultade de encontrar este tipo de profesionais. Tan é así que na licitación que se está encargando o Concello de Xermade neste caso, pois quedou deserta e as empresas motivaron a non presentación, así se presentaron, pero non chegaron a formalizar o contrato porque non teñen profesionais de fisioterapia. En canto á segunda pregunta, por que a nova empresa non cumpriu o compromiso de respetar as condicións prometidas coas traballadoras, é a primeira noticia que temos desto. Eu falei coas traballadoras e non me trasladaron este problema en ningún momento. Seguinte pregunta do Partido Popular en relación ao servicio de limpieza e control de accesos dos edificios e dependencias do Concello a través do convenio con Diputación Provincial e Trasga. Na actualidade hai unha prórroga do convenio provincial que remata a finais de ano. Que previsión ten o equipo de goberno en tanto o contrato de limpieza e control de accesos dos edificios e dependencias do Concello de Villalba? Ten previsto a firma doutro convenio, como xa é habitual, ou ten previsto asumir as súas propias competencias? Fixéronse as liquidacións das prestacións derivadas do convenio? As previsións do equipo de goberno son seguir posibilitando os medios que garantan a continuidade do servizo de limpeza e conserxería dos edificios públicos. Todos son conscientes de que foi un gran problema no seu momento. Naturalmente, que o equipo de goberno asume as súas responsabilidades. Entre delas está a posibilidade de renovar o convenio que na actualidade está vixente. Se se fixeron as liquidacións das prestacións derivadas ata o de agora, foronse liquidando en tempo e forma. Pregunta de Villalba Berta en relación a RPT. Dende a celebración do pleno ordinario de xullo, podería o equipo de goberno municipal dar conta de algún avance en relación coa RPT? Tal e como se explicou o concelleiro delegado en temas de persoal na Comisión de Asuntos do Pleno, a pregunta do Partido Popular en a que estaba presente a concelleira de Villalba Berta, dicirlles que sigue a normalidade en canto á súa tramitación administrativa e que, como consecuencia delo, estánse a considerar na proposta final unhas pequenas modificacións de axuste. Pregunta de Villalba Berta relativo ao retraso de 27 meses na licitación do servicio de recollida de lixo e limpieza viaria. Cal é a situación na que se atopa o proceso de renovación? Foi contestada, junto con la del Partido Popular. Bueno, pasamos a la siguiente entonces. Pregunta de Villalba Berta en relación a parálise administrativa en relación coa aprobación do PEXON. Cal é a razón que xustifica a parálise? Cal é a razón que xustifica a parálise administrativa en relación coa necesaria aprobación do PEXON por parte do Goberno municipal? Xa explicamos antes bastante que se trata dun proceso complexo e que estáse traballando nelo para seguir avanzando. Pregunta de Villalba Berta en relación á non actualización das actas e audios dos plenos no portal de transparencia. Cal é a razón que xustifica que os audios e actas dos diferentes plenos ordinarios e extraordinarios non estean disponibles para a veciñanza no portal de transparencia do Concello dende febreiro de 2020 a xuño de 2022? Ben, dou resposta despois. É que ten que ver que a primeira resposta que me deu. Simplemente vostede, ao principio do pleno, díxome que xa estaban colgados. Entón, eu preguntei e non me respostou cando exactamente os colgaran, porque claro, a nosa pregunta registrámola o domingo á noite, queremos saber exactamente cando vostedes colgaron estas actas, estes audios ao portal de transparencia. Foi estes días, algunha das actas xa foron antes, concretamente, o mellor os audios nesta semana, igual a finais da semana pasada. Foi justamente nestas datas porque hai que ter en conta que había que revisar de moito tempo atrás, o señor secretario acabase de incorporar e puxo o día desde que el está actuando e algo máis atrás, pero evidentemente non se pode ir a digamos, as responsabilidades que correspondían á secretaria anterior. Perdón?
Non se vai a ir hacia atrás, intentarase, pero cando se dispoña de persoal que o poida facer. Seguinte pregunta de Vilalba Berta en relación á autorización da compatibilidade do técnico encargado da oficina de rehabilitación. Primeira pregunta, por que non se fixo nin a máis mínima referencia a este feito? Segunda pregunta, dá igual ter autorización que non tela? Terceira pregunta, terían votado todos e todas os membros do pleno presentes no mesmo sentido de coñecer esta denuncia previa? Bueno, en esta pregunta non ten capacidade para intervir. Paréceme realmente intolerable que por parte de representantes públicos, en primeiro lugar, se cuestione a un dos traballadores, a calquera traballador do Concello. Tamén me parece injustificable que se cuestione o técnico do Concello, un dos técnicos do Concello que leva 20 anos desenvolvendo o seu traballo neste Concello, e tamén que se cuestionen decisións de corporacións anteriores, en este caso de unha celebración de un pleno no 2017 donde, por favor, non me faga chamarlle a orden. Creo que o comentei antes, repito, como galega, gustaríalle que se revisaran as súas decisións cando se posiciona Vilalba Berta en calquera sesión plenaria. Dende logo, non estamos dispostos a tolerar que se cuestione e se poña en dúbida a honorabilidade de ningún traballador do Concello. En caso de que algún veciño ou veciña presente unha denuncia, evidentemente, habrá tido a súa resposta. Nada máis, non temos nada máis que decir. Por favor, garde a compostura. Grazas. Se non hai ningunha outra pregunta, damos por rematada a sesión plenaria. Boa noite a todos e a todas.